Moi boa tarde a todas e todos. Damos comezo á sesión ordinaria do pleno correspondente ao martes 25 de novembro de 2025. Antes de comezar, e como este ano coincide o pleno co 25N, Día Internacional para a Eliminación contra a Violencia contra as Mulleres, gustaríame que toda a corporación nos puxéramos de pé e gardásemos un minuto de silencio por todas as mulleres vítimas de asasinatos que este ano foron 38. Ahora sí, señor secretario, ten a palabra. Bueno, boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación das sesións das actas anteriores. Punto seguinte. A dación de conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. E a aprobación da participación na segunda fase de Postplus adicional 4-2025. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e todas. Ben, hoxe teremos a proposta de aprobación a segunda fase do Postplus adicional 4-2025 da Deputación de A Coruña, establecendo nas súas bases a posibilidade de solicitar proxectos financieramente sostibles para os cales remata o prazo de aprobación plenario o 30 de decembro. Por todos e todas é sabido a cantidade de obras destinadas e fins dos anteriores plans de obras e servizos da Deputación de A Coruña neste ano 2025. Contaba o noso Concello cun plan inicial de 859.457,13 euros, destinando parte dese plan a gasto corrente, outra parte a gastos sociais e tamén a proxectos como o Núcleo de Toruñao, obras no cemiterio municipal ou o Parque Infantil de Pintor Seijo Rubio. Contaba o Concello de Betandos cun poso adicional 2, dividido en dúas fases, para as cales unha primeira estaba dedicada a obras xa aprobadas no plan complementario, con a dotación de 208.607,30 euros para un parque infantil na Condesa e a adquisición dun vehículo para a protección civil, e unha segunda fase para obras financieramente sostibles na que se incluiu as pistas de pádel cubertas no entorno deportivo do Carregal por 157.256,85 euros. O noso Concello era beneficiario tamén do poso adicional 3, incluído xa no inicial, onde se puderon destinar 69.955,81 euros para gastos sociais procedentes da vivenda, e o poso adicional 4, que tamén conta con dúas fases. Unha primeira foi aprobada nesta sesión plenaria para gasto corrente pola cantidade de 171.467,94 euros, e unha segunda fase, que se trae hoxe aquí a debate e aprobación, destinada a proxectos financieramente sostibles, como é o caso do Pump Track, por un valor de 48.393,19 euros, tal como reflexa o proxecto encargado. Por esta razón, e tendo en conta o compromiso do equipo de goberno adquirido coa comunidade ciclista do noso Concello, considérase oportuno acordar e aprobar nesta sesión plenaria o seguinte. Primeiro,
participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, Plus Adicional 4-2025 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade e solicitar a aplicación da achega provincial asignada ao obxecto que se indica a continuación, o Puntrack situado no Parque do Pasatempo. 2. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. 3. Comprometerse ao Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade 2025, se a houbera. 4. Solicitar da Deputación da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. 5. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. 6. Autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. 7. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. E 8. e último, notificarlle este acordo á Deputación da Coruña e comunicarlle os servizos municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. El informe de intervención confirma que es una obra financieramente sostenible, por lo cual creemos que es hora de cumplir con el grupo de vecinos que pidió esta pista. Nuestro voto, por supuesto, será favorable. Nada más. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois, como xa dixemos en plenos anteriores, todo o que sexa cartos para Betanzos para realizar este tipo de actuacións benvido sexa, e nada, simplemente puntualizar que o compromiso con este Puntrack ben xa de 2023 esperamos que se realice o antes posible e que se acabe o antes posible. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. Bueno, dende o Grupo do Partido Popular estamos contentos de que por fin este proxecto se leve a cabo, despois de varios anos comprometido. Pensamos que o van disfrutar moito, tanto a rapazada que forma parte das escolas de ciclismo locais, como un grupo de poboación que a veces temos un pouco abandonado, que son os nenos que deixan de ir aos parques infantís, empezan a xogar xa cos patinetes, bicicletas, e pensamos que está moi ben ter esa pista pechada e segura para eles. Por outra banda, nos consta que están ben asesorados por persoas que controlan do tema, e daquela pensamos que pode ser un referente o Puntrack de Betanzos a nivel comarcal, que pode atraer a moita xente. Sen máis, o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno, algo que engadir? Brevemente, nada, agradecer ao voto positivo, xe sí, de todos os grupos que conforman esta corporación e hei de sumarme, ademais, as palabras que dicía a portavoz do Partido Popular, engadindo, ademais, que as pistas de pádel poderían ser tamén froito desa rapazada e dese uso por parte deses rapaces que deixan de xogar en parques infantís, e, polo tanto, tamén para unha masa social deportista que merece tamén ese tipo de instalacións. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Nada más. Voceira nacionalista, voceira popular. Ben, pois entendo que este punto se aproba por unanimidade de todos os grupos e pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do concelleiro non adscrito relativa á mellora da limpeza e convivencia en datas de grande afluencia de xente. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Betanzos destaca por su intensa actividad festiva y cultural a lo largo del año. Celebraciones como el Samaín, el lunes del Carnaval, las fiestas de San Roque, la Feria Medieval y la noche de fin de año. Atraen a numerosos visitantes, dinamizan la hostelería y contribuyen a proyectar una imagen positiva de la ciudad. La llegada de público es siempre una buena noticia, pues fortalece la economía local y refuerza el carácter festivo de Betanzos. Con todo, en eventos multitudinarios suelen producirse situaciones que afectan a la convivencia y limpieza del municipio,
Durante el Salmaín del pasado 31 de octubre se produjeron escenas poco agradables, como orina y defecaciones en la vía pública, acumulación de basura, determinados puntos y papeleras desbordadas. Estas situaciones, además de perjudicar la imagen de Betanzos ante vecinos y visitantes, generan molestias evitables. Es evidente que cuando se concentran cientos de personas en las calles y plazas es necesario que el Ayuntamiento active una organización específica reforzada. Es una cuestión de previsión, de convivencia y el también apoyo del sector hostelero, que en estas fechas realiza un esfuerzo añadido con programación especial, concursos y actividades culturales. Por todo lo anterior, resulta conveniente establecer medidas estructuradas y planificadas para aquellos días en que se prevé una elevada afluencia de público. En estas medidas debe permitir mejorar la limpieza y evitar conductas incívicas, facilitar el trabajo de la hostelería y garantizar una convivencia adecuada con el vecindario. Por todo lo expuesto, proponemos al Pleno los siguientes acuerdos. Instalar baños portátiles en puntos estratégicos de la ciudad durante las celebraciones que se prevén de una gran afluencia de público. Repito, como Samaín, el lunes de Carnaval, las fiestas de San Roque, la Feria Medieval y la noche de fin de año. Reforzar los servicios de limpieza municipal, incluyendo el incremento temporal de contenedores y papeleras, así como dispositivos especiales antes y después de las celebraciones. Realizar una campaña municipal previa de sensibilización e información a través de las redes sociales y otros medios municipales, recordando buenas prácticas de convivencia, el uso de elementos habilitados para mantener la ciudad limpia. Cuarto, establecer un protocolo de coordinación entre hostelería, policía local y representantes vecinales para intensificar puntos críticos, anticipar necesidades y mejorar el desarrollo de estas celebraciones. 5. Evaluar las medidas implantadas tras cada evento, elaborando un informe interno que permita mejorar la planificación en años posteriores y optimizar los recursos municipales. Nada más. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Bueno, pois nada, queremos entender que isto é unha moción en carácter positivo. A nosa vila ten que estar limpa sempre, é dicir, non só cando hai eventos, nin que sexan festas, nin feiras, é dicir, é obriga do Concello ter a vila limpa e mantela en condicións. Mais hai algunhas cuestións que non entendemos moi ben, ou que entendemos que non lle corresponden ao Concello. Fan vostedes unha petición no punto 3, que din que realice unha campaña de sensibilización. De sensibilización de que? De que non se debe de ouriñar e defecar na rúa. Iso creo que ven da educación, é dicir, iso parte das nosas casas. O Concello non é quen educa a xente para que non fagan esas cousas nas rúas. Tamén din vostedes, puntos críticos. Que puntos críticos? Gustaríanos que o aclaren, porque parece que falan vostedes dunha hecatombe. A ver, volvemos a repetir, ímonos quedar con que traen unha moción de limpeza que xa veu a este pleno en numerosas ocasións por parte de, creo, que todos os grupos políticos. Ímolo tomar como unha moción en positivo e pola nosa parte non vai haber problema. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos. Ben, entendemos en liña coa voceira do Bloque Nacionalista pois que é unha moción en positivo. Respecto do tema dos baños portátiles, pois sí son necesarios nalgúnas festas, como a Feira Medieval, onde hai poucos locales onde acceder aos baños, etc. Noutras festas, pois tampouco vemos tan claro poñer baños, non sei, no Samaín ou no Entroido. Bueno, habería que analizalo, estudalo. Por suposto, estes baños, pois na Feira Medieval, aumentalos, a accesibilidade, todo ese tipo de cosas, por suposto, son necesarias. O reforzo de limpeza, pois antes, durante e despois. Lóxicamente, se trouxeron aquí moitas mocións respecto da limpeza. Por suposto, estamos totalmente de acordo. A campaña de sensibilización, como decía a voceira do BNG, era un tema de educación, máis que nada. O sea, defecar na calle pois é unha barbaridade. E o que sí se debería de facer nesa campaña de sensibilización era, ao mellor, a percibir das sancións nas que pode levar ese tipo de actividades, non? E aclaralas moi ben e que a xente este concienciada deso. A coordinación de representantes veciñais, non sei moi ben a que tipo de representantes veciñais se refiren, non sei se serán asociacións ou, non sei, eso a ver se non lo indican.
Avaliación e transparencia, pois sí, lóxicamente hai que avaliar despois de cada acto festivo como aconteceu, o que pasou, e non estaría mal facer un resumen público das melloras que se introduciron ou os problemas que se encontraron nese tipo de acto. En resumo, apoiaremos a moción porque é unha moción positivo e todos creo que estamos de acordo en que hai que facelo ben. Mais nada, grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero suliñar que a cuestión que hoxe tratamos, como xa mencionou a portavoz nacionalista, é moi similar a que abordamos xa noutros plenos e estiven repasando mismamente no pleno do mes pasado. Xa daquela fixemos unha reflexión profunda sobre a importancia da limpeza e da convivencia nos días de maior afluencia e hoxe retomámola porque evidentemente é un tema relevante, sensible e que merece ser tratado co rigor correspondente. Non estamos ante, como dicía, un debate novo, senón ante unha continuidade do traballo que este Concello ven desenvolvendo de maneira diaria. Ao longo dos últimos anos, este goberno municipal reforzou de maneira sostida os servizos de limpeza, ampliáronse baldeos, incorporouse un servizo de tarde, mellorouse o mantemento dos parques, renovouse o mobiliario urbano e incrementáronse o número de papeleiras e contenedores en puntos sensibles da nosa cidade. Todo isto responde a un compromiso deste equipo de goberno coa imaxe de Betanzos e co benestar en xeral da súa veciñanza. Agora ben, tal e como dixemos no pleno anterior, a limpeza dunha cidade non depende só dos medios municipais. A convivencia responsable é unha tarefa, consideramos que colectiva. En esta responsabilidade inclúese a veciñanza, os visitantes e tamén a hostelería que vostedes mencionan na súa exposición de motivos e que evidentemente xoga un papel esencial de maneira diaria na nosa cidade e tamén en datas de gran actividade. Como mencionaban os diferentes portavoces, o civismo non pode ser unha cuestión accesoria, nin unha cuestión que parta deste goberno municipal, senón que é unha cuestión que ten que vir da casa de cada un e que debemos compartir na nosa sociedade de maneira diaria, sexa nun evento determinado ou non. Creo que o civismo e o comportamento xeral ten que premiar sobre calquera cuestión. Ceñíndome nos cuestións que plantexan a súa moción, en concreto en canto á instalación dos baños portátiles, é certo que é unha medida que xa se emprega en diferentes eventos, a Feira Franca Medieval, os Caneiros, que, en estas pasadas Feira Medieval, é verdade que quedou un pouco curta, a pesar de ser a mesma cantidade que se instala nas diferentes anos que se celebra esta feira. Xa como fixo no seu día a concelleira delegada de eventos, hai un compromiso deste equipo de goberno de seguir analizando estas cuestións para incrementar, se procede tamén en diferentes eventos este número de baños portátiles en días como o Día do Globo, incluso nos Caneiros, na Feira Medieval. Pero, tamén hai outros eventos na nosa cidade nas que, digamos que de alguma maneira se dispersa todo o que son o evento, a festividade, se traslada a moitas rúas da nosa cidade, que, por tanto, tamén resulta prácticamente imposible cubrir ao 100% a demanda por máis recursos que podamos mobilizar desde o goberno municipal. Creemos que é algo que pasa en calquera cidade cando se organiza un evento deste tipo, pero, insisto, e como xa manifestaron anteriormente os diferentes portavoces, o civismo e o comportamento individual é o que debe de premiar neste tipo de eventos.
En todo caso, pois desde o Goberno queremos deixar claro que as propostas que vostedes fan nesta moción pois, encaixan naturalmente na planificación municipal, que moitas cuestións das que xa plantexa están en marcha, como o reforzo da limpeza antes e despois das celebracións, a coordinación que existe coa policía local, moitas veces, sobre todo con determinados locais de hostelería, evidentemente pois unha evaluación posterior que se realiza por parte deste goberno pois con todos os axentes, en este caso municipais, que participan no traballo diario de preparación tanto de limpeza como de servizos múltiples para a celebración destes eventos. Por tanto, xa para rematar, agradecemos as achegas que realizan, porque, bueno, calquera proposta constructiva, pois como tamén se mencionou anteriormente, pois é sempre benvida. Pero, bueno, tamén quero salientar que por parte deste goberno e por parte dos empregados municipais, pois levamos anos traballando intensamente para manter a Betanzos limpa e sobre todo pois en eses días puntuais donde pois en Betanzos pois se encontra pois moita xente de outros municipios e que veñen a Betanzos pois a festexar, pois o reforzo e o esforzo que se realiza por parte deste concello é bastante notorio e moitas veces son as 9:30 da mañán e a rúa Rosalía de Castro ou Alexandre Bóveda pois atópase nun estado moi similar ao que estaba o día anterior. Evidentemente, canto máis xente ven a Betanzos, as dificultades son maiores por esa dispersión moitas veces do que ven sendo a marcha por Betanzos, pero, bueno, creemos que se cubre na medida que pode este concello e con unha nota bastante salientable. Apoiaremos, evidentemente, esta moción porque estamos de acordo con todo o que propoñen e insistir en que seguiremos analizando diversas cuestións para seguir mellorando calquer servizo e, evidentemente, o que de limpeza que é importantísimo para toda a veciñanza. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Señora alcaldesa, estamos totalmente de acuerdo que la educación tiene que nacer en una casa, pero no siempre es así. Entonces, nosotros traemos esta moción a este pleno por petición de muchos vecinos, sobre todo el día 31. Estamos totalmente de acuerdo con el señor Hermida en que se mejoró muchísimo, muchísimo, y se pusieron todos los medios por parte del concello, pero este 31 de octubre se sobrepasó y entonces es donde los vecinos nos dieron sobre todo unas quejas. Nada más, y creo que es una moción que no la hacemos ni cívicamente ni pensando de mala manera. No, la hacemos por el bien de Betanzos y el decoro de nuestra ciudad. Nada más. Moitas grazas, voceira nacionalista. Volvo a repetir, xa o dixen desde o principio, entendemos o carácter positivo da moción, pero volvemos a insistir, a educación parte das nosas casas. Parécenos correcto, como dixo o voceiro do equipo de goberno, a rúa ten que estar limpa e temos que ter unha vila limpa, por eso vamos votar a favor. Pero volvo a insistir tamén, a educación e o civismo non exime do traballo do Concello. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas. Voceiro. Ben, pois entendo que tamén esta moción se aproba por unanimidade. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte, xa é o 5. Esta moción creo que se acordou en comisión de programación debatila conxuntamente esta coa número 8. Por orden de chegada, comezamos pola voceira nacionalista. Ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, moi boa noite a todas. Ben, hai xusto 2 anos, no pleno de novembro de 2023, traíase a debate e aprobación esta sesión plenaria a actual ordenanza de conservación e rehabilitación de inmobles do Concello de Betanzos. Este texto legal procuraba fomentar e potenciar a revitalización urbanística, social e económica do casco histórico e dos outros cascos históricos con que contamos na nosa cidade, esas outras zonas de especial protección do noso núcleo urbano.
pretendía ter como obxectivo principal a rexeneración de todo o patrimonio edificado de Betanzos e continuar sentando as bases para fomentar a súa recuperación e posta en valor. Esta nova ordenanza establecía unha serie de medidas polo incumprimento das obrigas dos propietarios e propietarias e garantías e MADE, novas medidas de supervisión e colaboración administrativa máis actualizadas para favorecer o cumprimento de conservación de inmobles. Introducía novas medidas destinadas a axilizar e simplificar a tramitación dos procedementos administrativos a nivel municipal e establecía o inventario municipal de inmobles a respecto dos que se dictaba a declaración de incumprimento dos deberes de conservación ou rehabilitación, recollendo as bases aplicables nestes casos e introducindo novas medidas que regulan a súa venda forzosa como sistema de actuación elixido. 2 anos despois, a sensación do Bloque Nacionalista Galego, e cremos que do conxunto da veciñanza de Betanzos, é que pouco ten cambiado a situación. Son numerosas as casas que continúan a caer, o deterioro de outros inmobles continúa a avanzarse, en fin, e poucas medidas polo incumprimento se teñen coñecido neste tempo. E por todo isto consideramos necesaria unha avaliación do funcionamento da ordenanza. Por iso, hoxe traemos a debate e aprobación polo Pleno desta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Concello de Betanzos a explicar e dar a coñecer os datos de aplicación da Ordenanza de Conservación e Rehabilitación de Inmobles, indicando as medidas de supervisión adoptadas neste tempo. En segundo lugar, instar ao Concello de Betanzos a dar a coñecer o inventario municipal de inmobles a respecto dos que se dita a declaración de incumprimento dos deberes de conservación ou rehabilitación do Concello de Betanzos. Como terceiro punto, instar ao Concello de Betanzos a tomar medidas para garantir a seguridade diante das edificacións que presentan risco de derrube ou de colapso total ou parcial. En cuarto lugar, instar ao Concello a desenvolver unha campaña de concienciación sobre a necesidade de conservación das vivendas e elementos patrimoniais e, en último lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Grazas, voceiro popular. Grazas. A cidade de Betanzos conta con un importante patrimonio edificado e un casco histórico de gran valor cultural, pero tamén con edificios que, por falta de mantemento ou deterioro progresivo, poden ser a riscos para a seguridade da veciñanza. Caídas de cascotes, desprendementos de elementos ornamentais ou deficiencias estruturais son exemplos de situacións que requiren unha resposta municipal rápida, clara e preventiva. A Ordenanza Municipal de Conservación e Rehabilitación de 2024 xa recolle instrumentos importantes para actuar ante estas situacións, como a posibilidade de adoptar medidas urxentes sen audiencia previa, a execución subsidiaria a cargo da propiedade e a imposición de multas coercitivas reiteradas. Non obstante, a experiencia práctica demostra que existe unha necesidade patente de reforzar a prioridade de seguridade no casco histórico, establecer criterios preventivos, concretar prazos e mellorar os mecanismos de control e detección. Por tanto, a presente moción non pretende sustituir a ordenanza vixente, senón reforzar e precisar mellor as ferramentas existentes, introducindo novos instrumentos operativos que permitan actuar coa maior celeridade e anticipación. Entre as melloras máis necesarias destacan a fixación dun prazo máximo de 48 horas para inspección urxente ante denuncias ou sinais de risco, a creación dun mapa municipal de risco, complementario ao inventario e registros existentes con revisión anual que permita priorizar as actuacións en fachadas, cobertas e elementos salientes. A introducción de plazos concretos e proporcionados para o cumprimento das ordes de execución, 10 días para a documentación, 30 días para iniciar obras e 90 días para executalas. O reforzo da seguridade no casco histórico, establecendo un réxime preventivo específico por razón de risco, non só por protección patrimonial. A implantación dunha canle cidadá específica para avisos de risco en edificios como ferramenta de participación útil e inmediata. A concreción de importes e periodicidade de multas coercitivas para garantir a súa efectividade e disuasión. Medidas todas elas amparadas coa Ordenanza 2024 e plenamente amparadas por as leis 785, 3915, 4015, 119 e 216, que facultan aos concellos para actuar con carácter preventivo, impoñer obrigas de conservación e intervir ante perigo sen audiencia previa. En definitiva, trátase de reforzar a seguridade cidadá e axilizar a resposta municipal cando o estado dun inmoble pode afectar a persoas ou bens, especialmente no centro histórico e nas zonas de maior tránsito peonil. Con estas melloras, o Concello de Betanzos reforzará os instrumentos xa existentes, pero incorporando criterios preventivos, operativos e de resposta rápida, imprescindibles para garantir a seguridade da veciñanza e a protección efectiva do espazo público. Polo exposto, o Grupo Municipal do Concello de Betanzos presenta ao Pleno de Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1.
Iniciar a modificación da Ordenanza Municipal de Conservación e Rehabilitación de Inmobles, mantendo a súa estructura e competencias actuais e incorporando as melloras especificamente orientadas á seguridade e axilidade municipal. 2. Fixar un plazo máximo de 48 horas para a realización de inspeccións urxentes ante denuncias, incidencias cidadás ou sinais de risco en fachadas, cubertas ou elementos salientes. 3. Crear e actualizar anualmente un mapa municipal de risco, complementario ao inventario existente que permita identificar zonas prioritarias de inspección, especialmente no casco histórico, e áreas de intenso tránsito peonil. 4. Introducir prazos concretos e proporcionados para o cumprimento das ordes de execución, determinando como regra xeral 10 días para presentar documentación, 30 días para iniciar as medidas de seguridade, 90 días para finalizalas por causa técnica justificada. 5. Establecer un réxime reforzado de prevención no casco histórico en atención á concentración de tránsito peonil, estreitez das rúas e maior impacto de desprendemento sobre a vía pública. 6. Implantar unha canle cidadá específica de aviso de riscos en edificios que permita comunicar incidencias de maneira sinxela e inmediata, garantindo a resposta prioritaria. 7. Concretar a periodicidade de cuantías das multas coercitivas, podendo imporse en ciclos de 10 a 15 días, con importes graduales segundo o risco e localización do inmoble. 8. Dar traslado do presente acordo de servizos técnicos e xurídicos municipais a fin de que redacten as modificacións correspondentes da ordenanza conforme os criterios indicados. E 9. Que a alcaldesa ou concelleiro no que delegue leva ao fin dita acordo. Mais nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois compartimos o sentido de ambas as dúas mocións, máis que nada porque poñen o foco na conservación e na rehabilitación do noso casco histórico, ademais de outros inmobles en mal estado. Si é verdade que recentemente se produciron derrubamentos nalgúnas casas e en moitas outras ocasións o risco de colapso é evidente, non hai que máis que pasear polas nosas rúas para comprobalo. Esta situación non só afecta ao patrimonio, senón tamén á seguridade da veciñanza, polo que require atención inmediata. A seguridade debe ser unha prioridade. A Ordenanza de Conservación e Rehabilitación aprobada hai 2 anos establece medidas que consideramos que son importantes, pero a realidade é que non se viron avances significativos. Moitos inmobles seguen deteriorándose e son necesarios mecanismos que faciliten e acompañen aos propietarios na súa recuperación. É fundamental darlles apoio, ofrecer recursos e orientación e non soamente limitarse á supervisión ou ás sancións, ainda que tamén entendemos que en moitos casos o único remedio que queda é sancionar, e hai que sancionar si non se cumpre esta ordenanza. Da proposta do Partido Popular valoramos que se recolla de maneira concreta a necesidade de actuar con rapidez e de establecer criterios claros para priorizar a seguridade da veciñanza. Consideramos especialmente útil que se propoñan mecanismos como prazos definidos para inspeccións urxentes, un mapa de risco actualizado e unha canle de comunicación cidadá que permita avisar de incidencias inmediatamente. Son instrumentos que poden facilitar anticiparse aos problemas e que reforzan a capacidade do Concello de protexer as persoas sen demoras necesarias. Tamén coincidimos en que no casco histórico, onde o tránsito e a configuración das rúas fan que calquera desprendemento teña un maior impacto, porque evidentemente todo está máis comprimido, é importante tanto combinar estas medidas preventivas cos prazos que se proporcionan para que os propietarios acometan as actuacións que se consideren necesarios. Volvemos a insistir, como insisten eles na súa moción, que a graduación das sancións tamén garante esa resposta efectiva e proporcionada aos riscos que se poidan ocasionar. Entendemos que tamén é importante implicar a cidadanía, dio a moción do BNG, campañas de concienciación sobre conservación de vivendas, elementos patrimoniais que contribúen a que veciños e veciñas comprendan a importancia de cuidar o noso patrimonio e de colaborar na súa preservación. En resumen, apoiamos o sentido de ambas mocións porque entendemos que permiten poñer en riba da mesa 2 cuestións que son centrais: garantizar a seguridade dos edificios en risco e, sobre todo, tamén acompañar os propietarios nas axudas á rehabilitación, promovendo boas prácticas inspiradas tamén, podémonos inspirar tamén no programa Rexurbe. Eu non é que sea un gran defensor de que a administración teña que gastar os cantos públicos en rehabilitar todas as casas, pero sí que pode servir de exemplo, non? É dicir, o programa Rexurbe ten que ser exemplarizante para que os propietarios vexan que é posible darlle unha nova vida, neste caso, ao casco histórico
de Betanzos. Entendemos que nese sentido as dúas mocións son moi positivas e van a contar ambas con o noso voto favorable. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a Ordenanza de Conservación e Rehabilitación de Inmobles aprobada no ano 2023 e publicada de forma definitiva en xaneiro do ano 2024 supuxo un avance importante para dotar o noso Concello dun marco normativo claro e áxil. O obxectivo principal desta ordenanza era revitalizar o centro histórico e outras zonas con inmobles de valor patrimonial, facilitar a conservación e a posta en valor do patrimonio arquitectónico de Betanzos e simplificar e agilizar a normativa para que sexa máis accesible e eficaz. Os principais eixos fundamentais desta ordenanza son, por unha banda, a seguridade e a habitabilidade, garantindo así que os edificios se manteñan en condicións de salubridade, funcionalidade e ornato público, a accesibilidade universal, avaliando e mellorando o acceso das persoas con discapacidade, a eficiencia enerxética mediante a certificación obrigatoria dos edificios e a protección patrimonial con un control específico en inmobles catalogados ou declarados BIC. Tamén recolle os procedementos administrativos para levar a cabo todas estas actuacións. Este texto supuxo que a tramitación fose máis sinxela e rápida, que se clarificou a documentación que deben presentar os solicitantes, é dicir, os propietarios das edificacións, se adaptou a normativa de administración electrónica e se diferenciou claramente entre asuntos de competencia municipal e no que corresponden á vía civil. A ordenanza tamén contempla medidas de control e de sanción, coa creación dun inventario municipal de inmobles incumpridores, coa posibilidade da venta forzosa en casos de incumprimentos grave, a adaptación dos supostos legais de ruína, incluída a ruína inmediata, ou mesmamente a simplificación de execución subsidiaria en situacións de urxencia. O texto tamén contempla o informe de avaliación de edificios que asume competencia para supervisar o cumprimento desta obrigación por parte dos propietarios e propietarias e o desenvolvemento de cuestións que a normativa autonómica deixou a criterio municipal. É dicir, aprobamos un texto novedoso e que ten como finalidade última unificar nun único documento todas as regulacións municipais sobre rehabilitación, conquerir un maior control na eficacia e na conservación dos inmobles, reducir os procedementos de reparación e declaración de ruína e mellorar o estado xeral do patrimonio arquitectónico de Betanzos, poñendo así en valor para a veciñanza. Por lo tanto, a ferramenta xa a temos. Entendo que son dúas mocións totalmente constructivas, pero quero tamén clarificar os acordos que se nos formulan en cada unha delas. A primeira que se presentou, a do Bloque Nacionalista Galego, fala nos seus acordos sobre os datos de aplicación da ordenanza. É certo, non está publicado, pero si se dispón dun resumo, dunha tabla resumo dos expedientes de disciplina e conservación que recollen as actuacións realizadas. É certo que debemos de dar maior visibilidade a estes datos e coincidimos en que a transparencia é fundamental para que a veciñanza coñeza o grado de cumprimento da norma e tamén se conciencie da mesma. Dende a entrada en vixencia do texto se tramitaron 64 expedientes de reposición da legalidade, se tramitaron 79 expedientes de ordes de execución. Cando se digo se tramitaron, uns rematados e outros seguen en tramitación, non estou falando de expedientes conclusos. Se declararon se aperturaron 8 expedientes de declaracións de ruína. Se realizou unha actuación subsidiaria de urxencia pendente de tramitación de ruína e se realizaron 20 visitas para posibles declaracións de ruína. Estas, de forma recente, a maior parte delas, polo tanto, están os expedientes sin abrir, pero pendentes das devanditas providencias. Sobre o inventario municipal, non existe un inventario aprobado como tal. Si contamos co rexistro de soares, que ten carácter público e permite inscribir soares non construídos, construcións deficientes ou edificacións ruinosas. Dende a entrada en vixencia da ordenanza só se declarou a ruína de Travesa 49 que foi executada. Polo tanto, o instrumento existe, pero debemos avanzar na súa aplicación práctica.
Sobre a seguridade onto risco de derrume, as medidas que se adaptan son execucións subsidiarias e determinación da vía pública. Son as ferramentas que a normativa nos permite e aplicamos sempre que existe risco para persoas ou bens. A campaña de concienciación, totalmente de acordo, compartimos esta proposta, posto que a conservación non só é unha obriga legal, senón unha responsabilidade colectiva que require unha implicación cidadá. E entrando xa a valorar os acordos que formula a moción do Partido Popular, o primeiro deles sobre as inspeccións urxentes que se recollan na ordenanza, as inspeccións urxentes en 48 horas, na práctica as estamos realizando no mesmo día, sin esperar esas 48 horas, ben por parte dos servicios técnicos ou ben por parte da Policía Municipal, é dicir, se é de luns a venres se fai no mesmo día, se en fin de semana, se é grave, despois de acudir á Policía tamén se acuden os técnicos, polo tanto estamos cumprindo con esa exigencia de resposta inmediata. Sobre ese mapa municipal de risco, o novo PEPRI, que en tramitación, che incorpora un plano do estado da conservación actualizado. Si é certo que non se entra no detalle específico do risco sobre a vía pública, pero si se entra no estado de conservación de cada edificación. Sobre os prazos que formulan de 10, 30 e 90 días para realizar as tarefas dunha orden de execución, a normativa, teño que decir que a normativa autonómica no artigo 136.2 da Lei do Solo de Galicia xa establece que os prazos deben de ser proporcionados segundo cada caso. Para medidas provisionais impóñense prazos de poucos días, para execucións normalmente 3 meses ou en obras complexas. É dicir, esos 90 días que vostedes piden, estamos facendo, a ordenanza recolle que se faen en 30 días. Por lo tanto, son prazos inferiores e xa estamos aplicando un criterio proporcionado. Sobre o réxime preventivo específico no casco histórico, xa existe un plan de inspección aprobado no ano 2022, publicado no Boletín Oficial da Provincia do 13 do 12 do ano 2021, no Boletín número 235, e este plan de inspección establece grados de prioridade por razón de risco. A ordenanza refírese expresamente a este plan. Sobre a canle cidadán de avisos, pode ser unha ferramenta útil, pero tamén temos que decir que ante calquera incidencia deste tipo, teléfono de emerxencias da Policía Local, teléfono do Concello, canle de WhatsApp do Concello, pero bueno, facer unha específica pode redundar, pero tampouco o que abunda non daña. Sobre as multas coercitivas, a periodicidade e cuantías xa están reguladas pola normativa autonómica no artigo 3.36 da Lei do Solo de Galicia e deben de respetar o principio de proporcionalidade e nunca superar o 75% do custo de reposición da edificación. Isto só pode aplicarse atendendo a cada caso concreto, polo tanto xa o estamos a aplicar. En resumo, tanto a moción do BNG como a do PP nas respectivas exposicións de motivos poñen de manifesto a necesidade de reforzar a aplicación práctica desta ordenanza. Xa contamos con instrumentos normativos e procedementos que se están aplicando, pero debemos mellorar a súa visibilidade. O compromiso deste goberno debe de ser e é garantir a seguridade, a conservación e a sensibilización cidadá. Nesta primeira intervención nada máis. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, no BNG consideramos que 2 anos xa un tempo máis que razoable para avaliar o impacto e a repercusión que ten un texto legal, unha ordenanza destas características. E creemos que esa ordenanza de rehabilitación non está a satisfacer de maneira completa as expectativas para as cal foi creada e presentada. É certo que podemos ver que o casco continúa con un lento deterioro e que esa realidade se estende a outras zonas do noso núcleo histórico. Estas semanas víamos derrumamentos na Rúa Nova, pero tamén na zona da Cruz Verde. É dicir, a ordenanza non está funcionando todo ben que debería. Quizáis é que queremos cambios radicais, eses cambios son moito máis lentos dos que todos nós seguramente desexaríamos. Ben, mentres que a moción do Partido Popular pon o foco nos prazos ou nas multas, que, por outro lado, a cuestión que nos resulta quizáis máis dubidosa respecto dos cambios que vostedes propoñen na cuestión dos prazos é se o Concello realmente conta cos medios humanos e técnicos para desenvolver ese tipo de expedientes ou de trámites nun tempo tan curto. É algo que quizáis nos poidan aclarar o voceiro do equipo de goberno. Dicía que mentres vostedes poñen o foco nesas cuestións,
nos creemos que, falando en prata, se cazan máis moscas con mel que con vinagre, e que quizáis o que necesitamos son máis incentivos para esa rehabilitación e menos multas, ou que quizáis o que a xente este a esperar son máis medidas para atraer a posibles persoas que queiran rehabilitar ou animar a eses propietarios que non deron aínda o paso para rehabilitar a súa vivenda, como non tanto medidas coercitivas. E vaya, tampouco que non se me malinterprete, con isto non quero dicir que non apoiemos a súa moción, creemos que no fondo ambos os textos están a poñer o foco nunha mesma cuestión, que é que necesitamos mudanzas no casco histórico, porque efectivamente todos estamos vendo que ese cambio que esperamos non será producido. Agradecemos eses datos que nos proporcionou o voceiro do Grupo de Goberno, porque, como el mesmo dicía na súa intervención, nesta cuestión a transparencia é fundamental e, de feito, o coñecemento deses datos pode axudar a concienciar a ese punto que nos dicíamos tamén de que compre concienciar aos veciños de que é labor de todos tamén contar cun patrimonio rehabilitado en bo estado. Non sei, nós pensamos que quizáis é hora de mirar outros concellos o que se fixo noutras zonas para efectivamente que se produzan cambios a curto e a longo prazo, seguir obviamente traballando, avaliar a fondo esta ordenanza e os cambios que ela está xerando e, claro, presentar o PEPRI, como dicía tamén o portavoz do Grupo de Goberno, porque desde logo o que non hai son variñas máxicas nin remedios máxicos, o que hai é moito traballo e moita implicación para que efectivamente se vexan cambios na situación do noso casco histórico. Nada máis, moitas grazas porque manifestou o apoio para esta moción. Moitas grazas, voceiro popular. Ben, cando falamos de medidas coercitivas, pois, lóxicamente, é o último instrumento xa que queda. Non é que haxa que ameazar os veciños, sino que se non se chega a un acordo de ninguna forma, pois, haberá que, de alguna forma, resolvelo. Penso que sí que o concelleiro do Grupo de Goberno sí falou de plazos, e dixo que os plazos estaban a cumprir incluso máis apurados do que pedimos. Estaremos atentos pois a eso, faremos o seguimento preventivo e nos queremos insistir neses criterios de operativos e de resposta rápida que hai que manter porque están caendo as casas e pode pasar calquer día calquer cosa grave. Respecto da moción do bloque, pois creo que está aliñada ca que levamos nós e, por suposto, o noso voto vai ser favorable. Grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias. Ben, pois nada, moi brevemente, simplemente destacar que entendemos que esta ordenanza é fundamental para o noso casco histórico, mas a prioridade absoluta debe ser a nosa opinión, a seguridade da veciñanza, non? Algúns inmobles do casco histórico presentan sinais evidentes de deterioro e entendemos que non debemos esperar a que volvan a ocorrer máis derrubamentos para actuar. Nos apoiamos medidas que permitan responder rápido, priorizar riscos e tamén, claro, implicar a veciñanza, a cidadanía, os propietarios. Nós tamén somos partidarios de máis mel que vinagre, pero moitas veces non queda outra, aínda que non guste, que botar vinagre. En definitiva, esperemos que entre todos poidamos garantir que Betanzos teña un casco histórico seguro, sen perder de vista o seu valor patrimonial. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, moitas grazas. Efectivamente, a ordenanza temos, recolle toda a casuística, todos os prazos legais, a forma de como tramitar cada un dos expedientes e cada unha das modalidades das ordes de execución, das ventas forzosas ou das reposicións da legalidade, pero tamén é certo que esos prazos son difíciles de cumprir por parte da veciñanza. Estamos falando en moitos casos de multipropiedades que veñen de herencia tras herencia e que nin entre os familiares se poñen de acordo a ver a quen lle corresponde capitanear a responsabilidade de cada inmoble. E, por outra banda, temos as persoas afectadas, veciños, veciñas que teñen que pasar pola vía pública ante o perigo desas edificacións ou incluso vivendas colindantes que en moitos dos casos teñen que recurrir ao ámbito civil, posto que non se trata de competencias municipais, sino de competencias judiciais para dirimir esos danos que lles está causando unha edificación en mal estado por filtracións de auga ou outros aspectos. Por lo tanto,
tanto, a concienciación é unha das cuestións claves e para tratar de que os veciños e as veciñas se impliquen e se responsabilicen do conservación das súas propiedades, porque desgrazadamente si se produciron xa caídas, derrumes e etcétera, e afortunadamente a día de hoxe non se produxo ningunha víctima, pero eu cando como delegado do urbanismo moitas visitas de persoas ás que se lles abre uns destos expedientes de ordes de execución e veñen preocupados, eu trato de facerlles pedagogía de que teñen un problema importante e que traten de actuar canto antes, xa non polas multas coercitivas que como pido o Grupo Popular, multas coercitivas cíclicas cada 10 días as estamos aplicando de forma trimestral e de forma proporcionada tal e como día a normativa. Se a cada veciño lle metemos 1.500 euros cada 10 días, pois creo que non vai valer tampouco para moito. Pero, bueno, entendo o espírito da moción. O que dicía, xa non por esas propias multas coercitivas, eu trato de facerlles pedagogía que o día que caiga algún cascote, dane algún viandante, que o problema vai a ser bastante máis gordo do que teñen nese momento. Entón, bueno, entre todos estamos tratando de facer esa pedagogía necesaria. Calquera medida, calquera proposta deste tipo sempre nos vai a ter o apoio do grupo de goberno. Si é certo que esos 10 días, 15 días son utópicos ou esos prazos que falan de 90 días son superiores aos que realmente estamos aplicando, ou os 48 horas de respostas cando son menores, pero bueno, eso non vai a ser óbice a que non apoiemos o texto da ordenanza, non? Perdón, da moción, igual que anunciábamos que o do Bloque Nacionalista Galego pois tamén nos parece totalmente acaecida e vamos a votar a favor da mesma. Sobre outra cuestión que saliu a debate sobre esa necesidade do PREP e nada, simplemente anunciar que está o traballo xa listo e a día de hoxe só nos falta unha autorización sectorial, concretamente a de costas do Estado. Xa ten informe favorable da demarcación de costas de Galicia e está pendente de que o Ministerio emita unha resolución favorable a esa autorización sectorial en base ao informe da demarcación territorial. Polo tanto, en canto estea xa ese informe remitido ao Concello, estaremos en condicións de aprobar un texto inicial do Plan Especial de Protección do Casco Histórico. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Pois votamos todo por unanimidade, sí? Ben, pois, señor secretario, a moción quinta do BNG e a oitava do Partido Popular quedan aprobadas por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sexto, moción do BNG para recoñecer e compilar os cantos das adegas de viño do país. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En xullo de 2024 acabo de ver un erro que se me escapou. 2024, a Real Academia Galega decidía dedicar o Día das Letras de 2025 ás pandereteiras e a música popular oral galega. E foi esta unha maneira de recoñecer esa música, esa literatura oral popular como parte fundamental da cultura galega e como unha maneira de revalorizar esta literatura e como non as persoas que a produciron e a mantiveron viva ao longo dos séculos. Recollendo a luva que lanzaba a Real Academia Galega con esta escolla, no BNG de Betanzos propuxemos na Comisión de Honras dedicar o premio Úrsula Meléndez de Teixeda, que concede anualmente o Concello de Betanzos cada 8 de marzo ás mulleres que mantiveran abertas as adegas de viño do país. O creermos que o ano 2025 era un momento axeitado para recoñecer a esas mulleres que mantiveran abertas esas bodegas, un lugar onde a música popular fora e aínda é espallada e conservada. Sen poñer ningunha tacha a muller escollida co premio Úrsula Meléndez de Teixeda de 2025, nin a ningunha, obviamente, das anteriores, pareceunos oportuno que a nosa proposta se materializase, que se fixese, de alguna maneira, algún recoñecemento público do papel de dinamizadoras culturais desas adegueiras e adegueiros do viño do país, recollendo por escrito toda a cultura que poboa os seus locais marcados polas polas de Loureiro. Foi nestas adegas onde se mantivo a tradición da elaboración do viño e onde se mantivo e se difundiu esta outra parte fundamental da nosa cultura, conservando mesmo cancións de temas locais que doutro xeito terían desaparecido.
E por iso abogamos por recoñecer as mulleres que encabezaron estas adegas, o cultivo do viño e a nosa música tradicional, sexa en 2025, en 2026 ou cando se poida. E por todo iso, traemos a debate e aprobación os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Concello de Betanzos a recoñecer o labor cultural, etnográfico e de mantemento da nosa tradición realizando nas adegas de viño do país, personificando nas adegueiras do viño do país. En segundo lugar, instar o Concello de Betanzos a poñer en marcha un proxecto de compilación dos cantos de adega tradicionais que se mantiveron nestes establecementos ao longo dos anos e a recoñecer as personaxes que interpretaron esta música tradicional brigantina. En terceiro lugar, instar o Concello de Betanzos a conservar e difundir estes cantos a través dos medios de que dispón a institución. En cuarto lugar, instar o Concello a ampliar este proxecto de compilación a elaboración dun estudo máis amplo sobre a cultura do viño de Betanzos e na súa comarca. E, en quinto lugar, facultar a Alcaldía e Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois esta moción métenos de cheo no corazón da cultura de Betanzos. Eu non lles podo negar que estou amplamente feliz de debatir unha moción como esta neste pleno e oxalá nos poidésemos non ter que centrarnos tanto en temas patrimoniais e todo eso, ou ter solamente a posibilidade de presentar unha moción, porque me parece que é moi importante recoñecer o traballo desas betanceiras e betanceiros que moitas veces están aí, non teñen ese recoñecemento e si o merecen. Tamén, e os adegueiros e adegueiras das bodegas do viño do país son parte deses betanceiros que caladamente están defendendo pois o noso patrimonio e a nosa cultura. E eu, como asiduo a esas bodegas, pois podo afirmar que non son só lugares onde se produce viño, senón que son auténticos centros interxeracionais de convivencia, de encontro e, sobre todo, tamén de transmisión de saberes e tamén de cancións, que ao final son a nosa identidade. Entre os viños, o queixo, a tortilla, o chourizo, os licores caseiros, pois tamén se comparten historias, cantigas e, sobre todo, memoria colectiva e memoria da nosa cidade, de Betanzos, non? Teño que recoñecer que eu, pois, esta fin de semana pasada, nunha bodega, saquei esta moción do BNG ensinándolle ás persoas que estaban ali, e houbo unanimidade, que cando se fala de política nunca hai unanimidade nunha bodega do viño do país, pois neste caso sí que a houbo, e todos lle recoñecen a verdad, todos lle recoñecían todos os que estaban ali, pois ao BNG pois esta proposta, e iso pois tamén hai que dicilo, non? Porque probablemente eu sexa o que máis me meta co BNG en temas políticos e tamén me gustaría pois recoñecerlle esta iniciativa, non? Gracias á dedicación das persoas que son adegueiras do viño do país, non só se conserva a elaboración do viño, sino que tamén se protexe e se transmite a música, as tradicións locais, que se non fose por iso, pois probablemente desaparecerían. Eu entendo que ese esforzo fai que Betanzos sexa tamén un referente cultural, un lugar onde a tradición popular segue viva e, sobre todo, que continúa a ser apreciada polas novas xeracións. Imos apoiar esta iniciativa porque entendemos que pon en valor a xente que traballa cada día para manter esas vivencias e esas tradicións da nosa cidade e, sobre todo, para celebrar todo o que fai única a identidade betanceira. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Bueno, creo que despois dos postos xa aquí pouco queda que dicir, pero vamos, que dentro do Partido Popular creemos que a posta en valor da cultura das adegas e dos seus cantos tradicionais é unha oportunidade para fortalecer a memoria colectiva de Betanzos e tal e como recolle a moción, estes espazos conservaron música, historias e tradicións que de outro xeito poderían terse perdido. Pero creemos tamén que este traballo podría enlazar perfectamente coa recuperación da Festa do Viño de Betanzos e celebrar como un acto conxunto que unise a tradición vitivinícola coas adegas e os seus cantos, pois permitiría darlle vida a todo este patrimonio e convertelo nun elemento cultural e dinamizador para toda a veciñanza. Así que pouco máis que dicir. Por todo isto, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Voceira do Grupo de Goberno, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boas noites a todos. Ben, como se di na moción, este ano 2025,
As letras galegas foron adicadas ás pandereiteiras pola súa labor indiscutible de conservación e de potenciación da nosa riquísima cultura musical e literaria oral. Galicia é unha comunidade de festas, de cantigas, de foliada, rica en textos e músicas que definen territorialmente, non son as mesmas as coplas da zona da Mariña Lucense, por exemplo, ou da nosa comarca das Mariñas, facendo referencia moitas veces a aspectos, lugares ou costumes do territorio. Conservar e perpetuar esas músicas e textos enriquece o noso patrimonio cultural. Ao longo do ano se fixeron actos no Concello para pôr en valor estas mulleres, por exemplo, o concerto da Escola de Folclore no mes de maio, ou hai unhas semanas o concerto do grupo de pandereiteiras de Sacarandaina, sen ir máis lonxe esta fin de semana as charlas de tradición en feminino que coorganizamos coa Asociación Galega de Gaiteiros son só uns exemplos de diversas actividades nas que podemos participar ao longo deste ano. De alguma maneira, relacionado con isto, non coas pandereiteiras en sí, pero sí co que o Premio das Letras trata de ensalzar, que é a transmisión da música oral, Betanzos conta cunha tradición de bodegas de viño do país na que nas estas últimas horas do día ir a tomar un viño da zona, blanco ou tinto, acompañado dunha empanada, unha tortilla, amenizarlo por esas cantigas que todos coñecemos que enlazan unhas cas outras e que non teñen fin. Negar que son un elemento indiscutible da nosa historia e do noso acervo sería inútil e, como ben se di, na moción do Bloque Nacionalista Galego, nunha comisión de nomenclator, debatemos a posibilidade, a proposta do Bloque Nacionalista, de concederlle o Premio Úrsula Meléndez de Teixeda. O final declinouse este ano non por non ser acaecido recoñecerlles o seu valor cultural, etnográfico e histórico que indudablemente teñen, senón pola dificultade de darllo a unha sola delas por non existir unha asociación en sí que as englobe, tamén polo carácter feminino do premio, inda que as bodegueiras son mulleres na súa maioría, bodegueiros abelosailos. En xeral, máis alá de que a proposta recolle varias cousas relacionadas pero diversas, pois fala de recoñecemento ás adegueiras, unha labor de compilación e divulgación das cantigas que se cantan no noso territorio, unha labor de estudo do viño na nosa contorna, estamos totalmente de acordo co espírito da moción. Entrando un pouco concretamente nos puntos plantexados, o primeiro que é que o Concello de Betanzos recoñeza a labor cultural etnográfica de mantemento da nosa tradición realizada nas adegas do viño do país, personificando nas adegueiras do viño do país. Creo que xa falamos en algún momento, non sei se foi nesa comisión ou nunha pregunta que se presentou neste pleno, de facerlles un recoñecemento ás adegueiras e adegueiros do viño de país, pero que coincidira un pouco máis con esa época na que se abren as adegas, que ven sendo en marzo ou en abril, por aí. O segundo punto que di que o Concello de Betanzos poña en marcha un proxecto de compilación dos cantos da adega tradicionais que se mantiveron nestes establecementos ao longo dos anos, entendo que isto se podería facer a través dunha petición de colaboración á veciñanza. Eu recordo ter ido ao viño do país, moitos usuarios dos mesmos, moi profesionales eles, levaban repertorios recollidos nuns cancioneiros, as cantigas todas nuns libriños para cantar nesas noites. Despois, na terceiro dos puntos, que o Concello de Betanzos conserve e difunde estes cantos a través dos medios de que dispón a institución, entendo que sería facilitar a difusión, unha vez se teña esta compilación feita a través do seu arquivo e a súa posible consulta, ben na biblioteca, ben no arquivo, e tamén de difusión a través da web e dos medios que temos de difusión dende o Concello. E, por último, que o Concello amplíe o proxecto de compilación a elaboración dun estudo máis amplo sobre a cultura do viño en Betanzos e a súa comarca. Entendemos que isto sería a través xa de persoas, entidades e historiadores especializados na temática. Incluso no museo se está a facer en colaboración ca Reserva da Biosfera un espazo adicado ao viño do país. Entendo que iría por aí. Bueno, estamos de acordo co espírito da moción, o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, así de vez en cando a miña compañeira e a min gustanos deixar de lado esas cuestións máis técnicas, o mellor que poden resultar máis farragosas e que animan demasiado o debate político, ás veces ata puntos moi álxidos, e traer o que nos chamamos unha proposta chula. Veña, vamos facer unha proposta chula, desas das que ninguén está en contra, porque eu creo que ninguén está en contra, e sobre todo que non se realizaran antes, pois, porque ninguén quera na conta, porque semella que o viño do país non estaba aí, pero está. É dicir, claro,
Quizáis para xente de Betanzos as adegas de viño do país non son nada extraordinario, porque sempre estiveron aí, como tantas outras cousas. Pero creo que en ningún outro lugar hai bodegas marcadas cunha pola de loureiro e hai símbolos tan claros como os que nós temos arredor de todo ese mundo. E por iso creemos que é hora de visibilizalas, de dignificalas e de darlles o seu lugar na nosa sociedade, no noso concello. Porque se fala moitísimo de patrimonio inmaterial, e en Betanzos somos moi ricos en patrimonio tanxível, en patrimonio histórico, pero do inmaterial tamén temos e non nos quedamos atrás, porque temos tradicións, temos danzas, temos cantos, e temos tamén patrimonio material para dar e tomar. E por iso pedimos que todo isto non se perda, que se escriba e que se grave, porque tamén na literatura oral popular, nesa literatura que premiou a Real Academia Galega este 17 de maio, houve un momento en que alguén deu un paso e comezou a realizar cancioneiros, comezou a súa grabación e a súa compilación, sobre todo polo medo a non perdelo. E nós tamén queremos chegar a este punto, que se grave o noso patrimonio inmaterial vinculado ao mundo das adegas. Supoño que a única pega que se poñería a facer isto é o custo. Isto non é un gasto superfluo, que ninguén me mire e considere que isto é un gasto superfluo. Hai subvencións para este tipo de traballos de case todas as institucións culturais que nos coñecemos, Deputación, Xunta, Estado, e animámolos a consultar as liñas de axudas que se poden solicitar para isto, sobre as maneiras que nos dicía a voceira do Grupo de Goberno. Mesmo se poden utilizar esas xuntanzas nos locais sociais municipais, eses clubes de lectura que están nacendo para persoas maiores tamén como vía de compilación ou como inicio. E en canto á cuestión do estudo sobre a cultura do viño, porque non nese Call for Papers que se fai para o Anuario Brigantino tamén abrir unha liña de estudo que se vincule coa tradición do viño. Son dúas cousas que se me acaban de ocorrer así sobre a marcha. Porque nós creemos que estas cuestións ben o merecen, porque son parte da nosa idiosincrasia, da nosa cultura, da nosa maneira de ser, e por iso pedimos ese recoñecemento público que creemos que todos e todas estamos de acordo que é a hora de facelo. Grazas. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, sí, noraboa por esa originalidade. A verdade é que tamén este tipo de mocións pois máis distendidas sirven tamén para que a xente que está na súa casa non pense que somos 17 persoas que vimos aquí de mal rollo un martes pola tarde a discutir, non? Tamén vimos a recoñecer o traballo da xente de Betanzos, dos nosos veciños, e a destacalos como estamos facendo hoxe nesta moción. Dicía a voceira do Grupo Popular nesta moción que se podía tamén utilizar esta moción para dar como un pequeno paso cara á recuperación da festa do viño. Si é verdade que hai moitos veciños que conflúen nas adegas moitas veces que sí que teñen ganas desa recuperación, mas a realidade di que non vai ser cos adegueiros do viño do país a recuperación da festa do viño. Terán que buscar outras alternativas se se quere recuperar, pero por temas que hoxe non vamos tocar aquí, xa estamos nunha moción distendida, xa dixemos, pois non vai ser posible que sexa cos actuais adegueiros do viño do país. Señora voceira do Grupo de Goberno, simplemente un apunte a modo distendido tamén. As bodegas non abren en marzo ou en abril, non yo digo como crítica, digo yo para que as disfrute, que xa están abertas algunhas, é de modo progresivo, a partir de San Andrés, e incluso xa un poquinho antes, xa comezan a abrir de modo progresivo. De feito, pois tamén hai unha tradición que di que cando unha pecha, o día seguinte ou a semana seguinte habrá outra, é dicir, hasta neso pois tamén temos a nosa idiosincrasia, nada máis, pois vémonos nas bodegas. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Máis nada, moitas gracias. Dúas cousas. Creo que, que en canto á Festa do Viño do País xa falamos aquí non fai moito porque se deixou de facer a Festa do Viño do País. Creo que
quedou claro que non era porque era por motivos sanitarios, por outros motivos que xa se expuxeron, non son dous cousas que se poidan comparar. Teremos en conta esas liñas de axuda, miraremos a ver que se pode facer. Si creo que é verdade que esas cantigas estánse a perder en certa maneira. Eu que me criei ca miña avoa cantando más todas para dormir e todas unhas seguidas detrás da outra e sei moitas delas, as xeracións máis xóvenes non coñecen esas cantigas, é unha realidade, non se están transmitindo de xeración en xeración. E por último, é que eu son moi maior, teño casi 50 anos, e eu cando era pequena, as bodegas do viño de país abríanse nesas épocas. É verdade que agora algunhas incluso non cerran, teñen viño deste que se perpetúa de ano en ano, pero cando eu era, que son eso, moi maior, se abrían, iba a decir, en torno a Semana Santa, por non neses meses, por aí se abrían. Por eso dixen, e non por outra cousa, nada máis. Bueno, pois, señor secretario, esta moción tamén se aproba por unanimidade. Quedome tamén con eso de vémonos nas bodegas, gústame, me lo cojo. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sétimo, moción do BNG para apoio de dinamización do comercio do pequeno empresario betanceiro. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Desde hai séculos, coa importancia do porto betanceiro e das nosas materias primas, o Concello de Betanzos ten sido un referente comercial e o núcleo en que se desenvolvían a maior parte das transaccións económicas e comerciais de toda a veciñanza da comarca das Mariñas gracias á nosa condición de cabeceira comarcal e pola nosa localización xeográfica estratégica. A nosa cidade ten como principal activo económico e empresarial o comercio e o pequeno e mediano empresariado, que xunto coa hostelería artellan boa parte da actividade económica municipal. Arredor da área de dinamización do comercio brigantino traballan a SEMADE as dúas asociacións de comerciantes e empresarios locais, Chescasco e ACEBE. O sector do pequeno comercio ten vivido nos últimos anos a nivel global facendo fronte á desigualdade competencia que significan as grandes áreas comerciais e o comercio electrónico que viñeron a cambiar os hábitos de consumo da maior parte da sociedade occidental. Dende o BNG sempre pensamos que era importante poñer en marcha medidas en curto e medio prazo que axudasen a mitigar o impacto destas mudanzas no consumo e ao longo dos anos presentamos diversas e repetidas iniciativas para poñer en valor este sector e para presentar propostas firmes de apoio ao tecido comercial e empresarial brigantino. Estas iniciativas, que adoitan ser aprobadas por unanimidade, non se materializan despois en realidades tangibles e son frecuentes as chamadas de atención dos conxuntos dos comerciantes locais que piden un maior apoio e unha maior implicación institucional. Como temos reiterado en anteriores sesións plenarias, compre que os distintos gobernos, o municipal, provincial, galego e estatal, promovan políticas en beneficio do sector para mellorar a situación destes negocios, unhas políticas estruturais que vayan máis alá de campañas efémeras que procuran gastar rápido correndo uns fondos moi limitados. De igual maneira, compre que o goberno local faga un esforzo en promover o consumo no pequeno comercio, fronte á riqueza de emprego para a nosa veciñanza. É por todo exposto con anterioridade polo que traemos a aprobación os seguintes acordos. Instar ao Concello de Betanzos a poñer en marcha un plan de dinamización e impulso do comercio local, elaborando activa e conxuntamente co sector comercial a través das asociacións e comerciantes, cos grupos políticos da corporación e cos axentes sociais que recolla o desenvolvemento e plena implementación do centro comercial aberto do que tanto falamos, B, a posta en marcha dun banco de locais comerciais, C, a posta en marcha do mercado virtual betanceiro que permita comprar nos nosos comercios a través de internet e poñer nas casas da clientela final o produto. 2, instar ao Concello a poñer en marcha campañas específicas de apoio ao pequeno comercio, comenzado por unha campaña que incentive o consumo do comercio local nas próximas festas de Natal, máis ampliando as actividades de dinamización a todo o ano.
E 3, facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Estamos totalmente de acordo en apoiar o comercio betanceiro e, sobre todo, poner en plan de dinamización que lo impulse con máis fuerza, pero, sobre todo, volcarse con las asociaciones ya existentes y toda iniciativa en general de expansión comercial. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois o sector comercial e hosteleiro é unha das bases económicas de Betanzos e compartimos a preocupación que expresa a moción ao sinalar que as asociacións levan tempo pedindo máis apoio e implicación real por parte das institucións. Somos conscientes de que actualmente existe colaboración entre o Concello e as asociacións de comerciantes, pero tamén é certo que a maior parte das propostas e actividades que se organizan saen directamente das propias asociacións. E votamos en falta, por parte das institucións de todas en xeral, algunha iniciativa máis propia, máis planificada e máis anticipada no tempo. As asociacións non só necesitan ser escoitadas, senón recibir señais claras de apoio institucional. Non abondan palabras ou reunións puntuais, se fan falta actos que demostren unha colaboración ao 100%, non a medias. E para iso, este tipo de campañas deberían prepararse con máis antelación e cunha comunicación continua fluida tanto con veciños como con comerciantes e entidades sociais. Sabemos que por parte do Concello este traballo xa se fai, pero tamén creemos, bueno, isto xa non é do Concello, pero creemos que traer unha moción a finais de novembro para o Nadal deixa moi pouca marxe e fai que moi boas ideas que se poidan ter ou dicir por falta de tempo se poden deixar de realizar. Pero, bueno, que entendemos que esta moción é totalmente constructiva, estamos totalmente de acordo con ela e votaremos a favor. Mais nada. Moitas grazas. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, agradecemos ao BNG a reiteración na moción, posto que creemos que o exposto ten a importancia suficiente para que volva a este salón plenario. Concordamos, como nas anteriores ocasións, na exposición de motivos, na importancia do noso Concello como referente comercial que foi e segue sendo, que a hostelería e o comercio artellan boa parte da actividade económica é un feito indiscutível. Compartimos a necesidade de implicación de todas as administracións, así como tamén a do resto de axentes implicados, comerciantes, hostaleiros e potenciais clientes. O Concello de Betanzos leva anos traballando neste senso. A atracción de potenciais clientes ás nosas rúas e establecementos comerciais é unha prioridade para este Goberno. Non falla un só mes no ano no que o Concello non organiza actividades encamiñadas á dinamización no noso municipio, actividades culturais, festivas ou gastronómicas. Ademais das organizadas directamente polo Concello, están as postas en marcha polas asociacións comerciais ou por agrupacións de negocios locais que contan sempre co apoio do Concello para as actividades que realizan. Chámame, por tanto, a atención esas liñas que menciona a moción sobre as frecuentes chamadas de atención do conxunto de comerciantes locais pedindo maior apoio e maior implicación. E se me resulta chamativa é porque moitas das actividades organizadas contan con moi pouca implicación. Tanto a Semana da Tortilla como a do Pincho, que se poñera en marcha en poucos días, teñen cada ano menor participación, o que nos fai reflexionar sobre o futuro destes eventos. A Organización do Mercado de Oportunidades, solicitado pola Asociación de Comerciantes, contou únicamente con 14 negocios participantes e supuxo un custo económico que tamén fai reflexionar sobre o futuro desta feira. Este ano fixéronse outras actividades de dinamización comercial máis pequenas, como o carrusel que se instalou na praza, e que no que as compras do comercio daban lugar a viaxes sin custo, financiadas polo Concello. Na próxima ponte de decembro celebrarase no casco histórico un mercado de Nadal, un desfile de ceremonia esta próxima fin de semana, que tamén conta co apoio do Concello ou, por exemplo, a primeira Feira do Lúpulo. A día de hoxe falta a primeira iniciativa que non contase con apoio municipal. Outras campañas desenvoltas por outras administracións, como a campaña Merca na Vila da Deputación, contou en Betanzos con 61 pequenos negocios inscritos. É certo que tiñan que cumplir uns requisitos que en algúns casos non cumplían, pero faltaban moitos negocios que serían candidatos de inscribirse e non o fixeron. O bono Activa Comercio da Xunta, menos estrito nos requisitos de adhesión,
contou con 69 locais participantes na última edición. É necesaria unha reflexión de todos os axentes, como dicía anteriormente, axuda institucional, implicación comercial e facilitar e mellorar a experiencia de compra no noso municipio. Vanse dando pasos. A Asociación de Comerciantes, que durante algúns anos viña cobrando subvención nominativa con retraso, está ao día no ingreso do Concello e mesmo traballamos e conseguimos para que puidesen conseguir un adianto se o necesitaban. Falan de novo do desenvolvemento e implantación do centro comercial aberto. Xa temos falado en ocasións anteriores sobre isto. O recoñecemento como centro comercial aberto é unha distinción outorgada pola Xunta de Galicia que acredita a unha entidade, a Asociación de Comerciantes, como motor de dinamización comercial e social local. O Concello pode, debe e colabora con estas iniciativas, mais esta é unha figura na que o Concello directamente non ten competencia. Volven a mencionar a posta en marcha dun local de locais comerciais, baleiros. Isto xa solicitou o BNG en anteriores mocións, e non só aprobamos por unanimidade, senón que o puxemos en marcha. O 20 de xuño deste mesmo ano publicouse na web municipal a creación deste banco. Aquí teño a nota de prensa publicada en distintos medios. Deuse difusión a través das redes sociais municipais e mantívose durante varias semanas cun banner na web municipal para que fose máis fácil acceder ao formulario. Saben cantas inscripcións hai neste banco de locais comerciais baleiros? Pois só unha, e cuberta o día 12 deste mes de novembro. O formulario segue aberto o día de hoxe, só poñendo ou ben nun buscador ou ben na web municipal Banco Locais, accédese directamente ao formulario. Tamén preguntan sobre o mercado virtual e para ser xusta teño que explicar a posta en marcha do mesmo, que segue pendente. Como é sabido polos grupos municipais, porque xa se explicou en anteriores ocasións, este mercado virtual forma parte da subvención de mercados sostibles que está creado pero non posto en marcha, xa que depende directamente da futura asociación de comerciantes que se establezca no mercado municipal e que será a responsable, a asociación, da xestión deste marketplace, independentemente de que se inclúan comercios fora do citado mercado. Este é o motivo do retraso na posta en marcha. Facendo un resumen do exposto e da moción que se presenta, estamos de acordo na importancia do comercio no noso municipio, no apoio necesario ao comercio e ao pequeno empresariado e na incentivación de campañas comerciais, veñan da man de quen veñan. O obxectivo é común. Por suposto, votaremos a favor desta moción, estamos totalmente de acordo, mais agradeceríamos que reformulasen o punto B dos acordos. Xa está creado este banco de locais comerciais baleiros, pois algo así como que o volvamos a poñer no banner, que se volva a publicitar ou o que considere. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Vale, pois empezo por puntualizar eso, parecenos ben, é dicir, entendemos que a veces este tipo de cuestións, cando se poñen a funcionar de principio, tardan un tempo en que a xente seipa que hai ese banco de locais, que poden acceder a eles, ou que ofertan, entonces agradeceríamos que o volvan a promocionar ou que o poñan nas redes do Concello ou de algunha maneira para que a xente que queira poda utilizar este tipo de servicios, é dicir, nada máis que como unha achega máis. Parécenos importantes as campañas que se fixeron, tanto a Deputación como a da Xunta, é dicir, deberíamos de aproveitar o tirón, xa sabemos que o Concello non ten esos cartos para invertir, é dicir, non estamos dicindo que sexa, pero sí que poderíamos aproveitar, por exemplo, esa dos 6 millóns da Deputación, que tuvo moi boa acollida para que este Nadal a xente merque no comercio en vez de irse ás grandes superficies. Despois, puntualizar simplemente a voceira do Partido Popular. Traémola agora en novembro porque isto non é novo, é algo que traemos sempre, todos os anos. Que dende que eu estou aquí, esta xa é a terceira vez que a traio, con lo cual facémolo de maneira positiva por se hai algo que se poida cambiar e creemos que é positivo sempre escoitar as asociacións, é dicir, este tipo de campañas non funcionan se non se teñen en conta sempre as achegas que eles poidan ter porque eles traballan neso.
referímonos máis ao pequeno comercio que fixe unha puntualización sobre a Semana do Pincho e a Semana da Tortilla. Nos traémola un pouco máis enfocada pois ao que son as compras do pequeno comercio, non tanto a hostelería nesta vez. E nada, pois agradecemos o voto positivo de quen o manifeste e nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Después de lo que se dijo aquí, poco más que decir. Simplemente me voy a unir al eslogan de mi compañero, todo por Betanzos, que debía ser lo principal para esta corporación. Dedicación que nuestra ciudad se lo merece. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Máis nada, gracias. Voceira do Grupo de Goberno. Bueno, pues, consideramos que é oportuno volver a poñer un pouco en marcha non porque segue en marcha, pero sí volver a publicitalo, volver a promocionar, volver a sacar nas redes sociales, o cal farémoslo nos próximos días. En canto ás campañas que nos falan de apoio, sí que nos reunimos cas asociacións, e se de cara ao Nadal non se vai facer ningunha actividade especial, é porque así o demandan eles. Consideran que é unha época que xa, as compras están suficientemente incentivadas, e negociación con eles e falando con eles, acordamos facelo, pois en outras datas do ano. Tamén me gustaría recordar que o apoio non é só económico, apoio tamén é material, humano, logístico, en todo aquilo que nos solicita. Nada máis. Moitas grazas. Ben, pois con esa pequena variación na moción entendemos que se aproba por unanimidade de todos os grupos. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, sería o punto 8º, que era a moción do PP para que o Concello leve a cabo actuacións urxentes en materia de seguridade da veciñanza. Xa está debatido. O 8º, pasamos ao 9º. O 9º sería a moción do PP para que o Concello leve a cabo actuacións no barrio da Condesa. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. O barrio da Condesa é unha das zonas residenciais máis poboadas de Betanzos e presenta, dende hai anos, diversas deficiencias urbanísticas de mobilidade e de seguridade viaria que afectan directamente a calidade de vida da súa veciñanza. A falta de mantemento axeitado nas rúas, a existencia de actuacións municipais recentes con erros de planificación e a ausencia dun plan integral de humanización contribúen a unha degradación progresiva do espazo público. En primeiro lugar, nas rúas Marillas, os vehículos estacionan en baterías sen ningún tipo de tope de proximidade, o que provoca a invasión parcial das beirarrúa pola que partes dianteiras ou traseiras dos coches. Esta situación dificulta gravemente o paso de persoas usuarias, de cadeiras de rodas, carriños de bebés, da compra ou peóns con mobilidade reducida, vulnerando os principios de accesibilidade universal. Ademais, a intersección da rúa coa estrada Betanzos-Mesón do Vento a C542 presenta graves problemas de visibilidade no acceso ao centro urbano. En dito punto, na beiravía autonómica hai un poste de formigón e unha farola dentro do espazo pertencente ao dominio público viario da Xunta de Galicia, polo que o Concello non pode retiralos ou recolocalos de forma unilateral e debe solicitar formalmente á Xunta a súa intervención por motivos de seguridade viaria. En segundo lugar, a recente reforma da praza de Enrique Riego presenta deficiencias salientables. A instalación dos xogos infantís xusto debaixo das ventanas das vivendas está a provocar molestias acústicas e de convivencia. De outra banda, as recolledas de augas pluviais foron colocadas en puntos incorrectos, polo que non se cumpre a súa función e provocan acumulacións de auga nos episodios de choiva. A isto súmase o deterioro xeralizado do pavimento en todo o barrio da Condesa, con múltiples losetas soltas, afundidas ou levantadas polas raíces das árbores. Esta situación supón un risco permanente de caídas e limita seriamente a accesibilidade das persoas maiores, das persoas con mobilidade reducida e das familias con carriños de bebé. A problemática está presente en varias rúas e espacios públicos evidenciando a falta de mantemento continuado. Así mesmo, a rúa Coral Polifónica presenta un firme deteriorado que precisa unha intervención integral, xa que o seu mal estado afecta tanto a circulación como a seguridade de vehículos e de peóns. A acumulación de todas estas deficiencias demostra que o barrio da Condesa precisa unha actuación integral, planificada e coordinada, que non se limite a intervencións puntuales, senón que responda de forma global ás necesidades reais da súa veciñanza. Resulta imprescindible mellorar a accesibilidade, a seguridade viaria, o estado do espacio público e a convivencia.
Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, que o Concello de Betanzos realice todas as actuacións necesarias para dar solucións ás deficiencias no barrio da Condesa, incluídas na exposición de motivos, e que a Alcaldesa e o Concelleiro no que delegue leva bo fin a dito acordo. Mais nada. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Todo lo que sea mejorar la vida de nuestros vecinos de la Condesa estaremos siempre de acuerdo. Respecto a los juegos de la Plaza de Enrique Riego y estacionamiento de los vehículos, lo dejamos en manos de los técnicos municipales para que revisen su ubicación y, si es posible, mejorarla, para evitar estas molestias. Pero siempre pensando que los niños tienen que tener un sitio, un espacio donde jugar. Respecto a los vehículos, creo que la mayoría son vecinos de la Condesa, por lo cual hay que pedirles que sean más comprensivos y faciliten la movilidad de estos cochecitos de bebés o personas en silla de ruedas. De todas formas, las plazas de la avenida de la Condesa, la avenida principal, tienen 4,60 y las aceras 1,60. Creo que no debía haber problema ninguno para aparcar bien. O sea que simplemente creo que hay que ser un poquito responsable todos los vecinos de la Condesa. Nada más. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Bueno, pois con esta moción pasanos un pouco como coa dos concelleiros non adscritos. Entendemos que afán co afán de millorar, é dicir, unha visión positiva, pero gustaríanos puntualizar varias cousas. Unha, pois a que acaba de decir o compañeiro, a dos parques dos pequenos, é dicir, os parques dos pequenos molestan, pero polas mañás están no colegio, pola tarde botan 2 horas no parque que non botan moito máis. A donde queren que levemos os parques dos rapaces, os caneiros, que os levemos pa feira, pa que non molesten, porque eso pasa en todos os sitios. No Cantón hai rapaces xogando, arriba, no parque de Pintor Seijo Rubio, os rapaces xogan debaixo das fiestras dos edificios, é dicir, na Ribeira xogan ao lado do edificio, xusto ao mismo lado. Entonces non entendemos a molestia que xeneran os pequenos cando volvo a insistir, é dicir, polo día botan no colegio toda a mañán e pola tarde, e máis co tempo que temos aquí en Galiza, é dicir, botan no parque como moito un par de horas. E despois, por outra banda, fan vostedes unha puntualización, unha mención á estrada que une Betanzos co Mesón do Vento. Fan mención ao cruce que din que hai un poste na beira da estrada. Esa estrada acaba de sufrir unha actualización por parte da Xunta de Galiza que se ve que o poste non o debe de ver. E despois que non entendemos tampouco como traen esa petición ao Concello de Betanzos cando vostedes son os que gobernan na Xunta e a estrada é propiedade da Xunta, é dicir, é como se o voceiro do grupo de goberno lle trae ao outro voceiro do grupo de goberno unha moción para que a amañen. Non entendemos moi ben ese tipo de amaño. Si queren que saquen o poste e entendemos que o poste molesta, pois terán que solicitar de outra maneira, porque o concelleiro de Educación ven que trouxeron ao colegio para que viran as obras que están facendo no colexio. Pois o concelleiro de obras poden o traer tamén de paseo por Betanzos, porque esa estrada, o menor problema que ten é ese pau ali posto. É dicir, ten un lote de problemas desde que empeza na glorieta das Cascas ata que remata pasando Montellos para arriba, por non decir o cruce de Montellos, por exemplo. Entonces, bueno, parecenos un pouco gracioso, é dicir, traer este tipo de mocións para pedir algo que teñen que facer os seus compañeiros. De todas formas, o noso voto vai ser favorable porque, volvo a insistir, creemos que é en positivo. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, hoxe o Partido Popular de Betanzos trae unha moción sobre o barrio da Condesa con unha diagnose que sinceramente é moi diferente da realidade que vemos desde este equipo de goberno. E creo que é importante dicilo, non porque pensemos que está todo feito, porque sabemos que non é así, senón porque hai actuacións en marcha, obras executándose e proxectos aprobados que non aparecen reflectidos na moción que hoxe aquí presenta.
E comezo pola Praza Enrique Riego, porque a moción a mencionan como unha actuación problemática. O PP fala de erros de planificación, mentres nos falamos dun proxecto redactado por profesionais, serio, pensado e cun criterio executado conforme a un proxecto técnico previsto e debidamente aprobado. Aquí nada se improvisa. E non se improvisa porque todas estas actuacións que se realizan ao longo e ancho desta cidade está supervisado por técnicos municipais. Así que nos podemos entender que haxa diferentes opinións sobre a instalación dunha mariola, que como indicaban as persoas que me precederon na palabra, pode gustar máis, pode gustar menos, pero bueno, creo que esa praza na que se está actuando, e ademais que é unha praza emblemática no barrio, e creo que tamén en Betanzos pedía unha actuación a gritos desde fai moitos anos. E que mellor maneira que sacar e poñer unha mariola e diferentes xogos que aínda se están instalando, posto que a obra non está rematada, para que a rapazada e os tampouco tan rapaces poidan estar libremente nos espazos públicos, porque tamén poñer un banco diante dunha casa e poñer mobiliario, ou como falaba a portavoz nacionalista, os nenos que xogan na ribeira ao lado das ventás, evidentemente, mentre non entren na casa, todo vai ben, e lle dá, evidentemente, vida ao barrio que, evidentemente, precisa, como decía, actuacións que este equipo de goberno está levando a cabo. Pero isto, o que quería dicir, esta actuación non significa que haxa falta de planificación, como din vostedes, que sexa un error urbanístico, que tamén o mencionan na súa mención, e sobre todo porque son, como dicía, proxectos aprobados nunha mesa de contratación, porque cando un vai a unha mesa de contratación nas que se lle remiten os proxectos e todo iso, o mínimo é mirar o proxecto. E xa sabemos que pasa cando non se fai, verdad? Todos lembramos o episodio moi sonado do mercado municipal, cando vostedes afirmaron que o aluminio reinaba nas ventás do mercado municipal cando era madeira. E mire que teñen o mercado municipal a escasos metros da sede do Partido Popular de Betanzos. Por tanto, non sei, está ben, cada un é libre de opinar o que considere. Pero aquí neste caso, na praza de Enrique Riego, volven a poñer en duda o traballo dos técnicos municipais. Falan das pluviais que están mal colocadas, din precisamente sobre esta cuestión que é un erro de planificación. Volvo a repetir, estas pluviais non existían anteriormente. De feito, a auga baixaba correndo por toda a plaza abaixo. Existe, agora se resolve un problema que existía nesa plaza en base a un proxecto realizado por profesionais. E repito, profesionais que realizaron, que redactaron e que supervisan a execución desta obra. E vostedes, neste sentido, consideramos que profesionais non son. E aos feitos nos remitimos, evidentemente. E como dicía anteriormente, para iso están as mesas de contratación. E vostedes, que participan nelas, e que tamén cobran por participar nelas, teñen o deber, ou por non decir a obriga, de revisar todos os documentos, os proxectos, o expediente, e ata onde eu sei, eu non participo nesas mesas de contratación, pero polo que me traslada os compañeiros, vostedes nunca formularon ninguna cuestión, nin neste aspecto, nin en outras que tamén viñeron aquí a debate. Porque isto é unha cuestión clara, vostedes van ali, dan un paseo, fan esa interpretación como fixeron coas ventas do mercado e ala, veña a especular.
pero díganlle aos veciños que non fan o traballo, que vostedes tamén participan nesas mesas de contratación e que non miran os proxectos. Vagancia ou mala fe, que é? En canto, e xa por apurar un pouco, xa que parece que imos rematar pronto, en canto ao resto das cuestións, falan de pavimentos, accesibilidade, mellora urbana. Aquí tamén temos un diagnóstico distinto. Evidentemente, xa o dixen ao principio da moción, hai moitas cousas que temos que facer e moitas que mellorar en a Condesa e en todo Betanzos. Pero moitas desas melloras xa están planificadas e aprobadas. Vostedes participaron nunha mesa de contratación na que se adxudicou recentemente a renovación de todas as redes, pavimentos, iluminación, cuestións de accesibilidade na rúa Alcalde López da Torre. Por tanto, non digan que non se fai nada, que non hai unha planificación. Sumamos esta actuación, pois outras actuacións que tamén se viron aprobando nos últimos meses aquí neste salón plenario. Están aprobadas no Plan de Obras e Servizos da Deputación a renovación do parque que está ao carón do Convento das Donas, o parque que está no núcleo do barrio. Agora mesmo tamén estamos recuperando un espazo degradado que era un antigo vertedoiro na zona alta da Condesa, que será unha zona de esparcemento para a veciñanza, para ir ali a merendar ou a comer. Por tanto, se pode dicir que non se está facendo nada. E, ademais, este goberno leva realizando outro tipo de actuacións estratégicas moi relacionados co que se implicou no pasado mandato este equipo de goberno, que foi no patrimonio, o Convento de Donas, o edificio máis antigo de Betanzos. Creo que é unha inversión que se está realizando por parte deste Concello e que conseguiu, pois, agora unha fonte de financiación que hai que devolver, evidentemente que hai que devolver a Xunta de Galicia, e coa que se porá en valor, pois, ese edificio tan significativo para Betanzos. Tampouco a mencionan na súa moción. Tamén hai moitas melloras pendientes, xa o dicía, en as que estamos planificando. Como dicía o portavoz, se mal non recordo, dos non adscritos, na Rúa das Mariñas hai que facer unha renovación do firme. En ese sentido xa estamos traballando para valorar cales son as intervencións que hai que realizar. Tamén se está traballando na resolución de problemas que existen na zona con tema de saneamento e abastecemento da auga. E tamén lles podo decir que nesa política que levamos realizando nos últimos 3 anos desde este equipo de goberno, estamos traballando nun proxecto de humanización de barrios, no que está tamén a Condesa. Por tanto, dicir que hai abandono no barrio da Condesa ou nun calquera outro barrio, pois non me parece correcto, sobre todo polo que xa está feito, polo que se está facendo e que evidentemente pois queda por facer. E agora sí, por referirme a ese asunto que se falaba anteriormente, tamén xa tiña notado, enlazado coa primeira moción que se debateu con respecto a limpeza, que é o tema do estacionamento na Rúa das Mariñas. Vostedes a presentan como un problema estrutural. Bueno, un problema estrutural, pero nos consideramos que sí, pero non un problema urbanístico. É un problema de civismo. Sí, é un problema de civismo. Eu non fun a medir as plazas, pero, bueno, supoño que cumplen a medida. Sei que as aceras pois, son de un 60 e algún tramo de un 70, pero, insistir, non é un problema estrutural, é un problema de civismo. Eu como que decían anteriormente, quen defeca na rúa, pois, o que aparca mal. Moitas veces vostedes, sobre todo nas redes sociais, fan certa burla, por decir burla, podería dicir outra palabra, de cando se instala unha maceta, de cando se instala un volardo.
unha cuestión así moi xenérica que ás veces pois se pon unha maceta e di que Betanzos está plagado de macetas, pois mire, moitas veces esas macetas, esos volardos se colocan precisamente para evitar os estacionamentos non indebidos, mellor dito, non? Entón, eu quero aproveitar a ocasión para facer un chamamento cidadá. Ese chamamento cidadá tamén ten que ser para nós e para fora, porque seguro que moitos de nós aparcamos mal en moitas ocasións, non? Entón, para evitar esa colocación de macetas, que ademais dan un traballo de mantemento bastante elevado a este concello, pois facer ese chamamento a ese civismo que creo que estamos todos de acordo que debe de haber para cumprir o bon fin que debe de ter esta moción. Pero, bueno, dicir que un problema estrutural, un problema urbanístico que a xente aparque mal e cargarlle a responsabilidade do equipo de goberno, pois non nos parece de todo correcto. Nos nesta moción non a imos apoiar, tal e como ven, pero non a imos apoiar porque non compartamos moitas das cuestións que vostedes teñen aquí. Non apoiamos porque hai moitas cuestións que pasaron de largo e que se están executando, que se van a executar inminentemente, e outras que están aprobadas, e que, por tanto, consideramos que difiren totalmente da realidade do barrio que vostedes foron a pasear un día pola mañá. Porque o barrio non se vai unha vez ao ano, hai que ir constantemente, esas necesidades que hai son diarias, lle podo decir, porque tamén falan da falta de limpeza. Eu lle podo decir que o barrio da Condesa se limpa 3 veces ao ano, a presión, barrer se barre todos os días. Vale, eso por aclarar, porque logo se sacan outras cuestións de contexto. Dicir que diferimos no contido desta moción e que non a imos apoiar tal e como está aquí exposta. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o que traemos aquí pois o malestar dos veciños. Cando falamos do parque dos pequenos que molesta, pois é porque está na porta da casa dunha vivienda de planta baixa, pois que ten que aguantar balonazos, problemas, bueno, non está excesivamente ben situada. Non é que os rapaces non teñan onde xogar, pero claro, se te xogan diante da porta, pois lóxicamente a xente se queixa. É unha queixa dun veciño, dos veciños que viven ali. Respecto das plazas de aparcamento, verá, claro, pois o mismo que o de defecar na calle. Hai que concienciar a xente. Pero que pasa se siguen defecando na calle? Pois haberá que solucionalo. É un problema do Concello. O Concello ten que tomar medidas para que non se siga defecando na calle e para que a xente aparque ben. Non é só dicir, non, hai que concienciar, sí, pero que isto leva así toda a vida. Entón, haberá que poñer os medios necesarios. Iso é o máis importante. Despois do tema das pluviales, efectivamente, nós non somos técnicos, pero transmitimos unha queixa dos veciños que unha pluvial, se apoza auga, pois será que está mal colocada. Iso tampouco que ser un técnico especial. Quero decir, se os veciños dicen que isto cando chove apoza toda a auga aquí, bueno, pois estará algo mal feito aí, mal colocado. Eu non dubido que inicialmente o técnico a puxera no seu sitio correcto, pero haberá que tomar medidas precisas. E respecto das mesas de contratación, dicirlle que, mire, nos vamos ás mesas de contratación para supervisar o proceso de contratación, pero quen licita son vostedes. Entón, lóxicamente, nós non somos técnicos, non avaliamos se a licitación está ben feita ou está mal feita, ou se técnicamente está ben resolta. O que avaliamos é que a contratación desa licitación se faga de forma correcta. Entón, bueno, decirlle que nós non vamos ás visitas aos veciños de forma técnica, vamos a escoitar as queixas dos veciños. É o que traemos e transmitimos aquí. Xa me imaginaría que non apoiaran a moción, porque, bueno, porque vostedes apoian o que lles dá a gana. Mais nada. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Yo sí fui con mi metro a medir las plazas y las aceras. Y anduve por toda la avenida.
efectivamente había dos coches que sobrepasaban 20 centímetros. Creo que pasaba una silla de ruedas, aunque fuera un cochecito de bebés de gemelos, de esos grandes, que son grandes. Creo que pasaba exactamente igual. Respecto a los juegos, si seguramente los hijos de estos señores que protestan fueran los hijos o los nietos, se callarían la boca. Se callarían la boca. Yo, gracias a Dios, mis balcones de mi casa hoy en día dan una plaza preciosa, que arregló este concello, que es la plaza de Emigrante. Y tengo más molestias, pero cuando me asomo a la ventana y veo a esos niños, los hijos de mis vecinos y los nietos disfrutar, soy feliz. Nada más. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Bueno, pois comparto totalmente co concelleiro non adscrito. Que queren que lles fagamos aos rapaces? Os rapaces xogan na calle e na Ribeira dan pelotazos contra... Non sei se foron algunha vez ao Parque da Ribeira, pero está pegado ás fiestras do edificio. E no cantón. Os rapaces xogan a pelota no cantón e a pelota acaba, pois onde acaba. A ver, son rapaces que pretenden que os levemos para os caneiros outra vez, que os botemos ali a pacer. Volvo a insistir no mismo. E despois eso, non contestaron o do pau da AC542, é dicir, entendemos que a Xunta fixo un proxecto para actualizar esa estrada e que non o fixo ben, é dicir, esa competencia non é competencia do Concello, é competencia da Xunta, é dicir, piden, pero despois na súa casa non fan o que teñen que facer. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, simplemente lle vou contestar ao portavoz do Partido Popular. Mire, a Praza Enrique Arriego non é un campo de fútbol, evidentemente. Vostede está falando dun show que hai diante dunha venta e venme a falar de balonazos. Unha mariola non é unha portería, onde eu sei. Volvemos ao de antes, era unha cuestión de civismo. Se rapaces irán cos seus pais, coas súas nais. Hombre, eu de pequeno non me dedicaba a dar balonazos ás portas e ás ventas de ninguén. Pois pido ese civismo, pero que unha mariola sexa o motivo deste argumento na súa moción e me veña a falar logo de balonazos, pois mire, non ten sentido, entón, o que me quere dicir. E sí que teñen onde xogar ao fútbol. Hai unha pista fermosa, apenas utilizada últimamente, pero, claro, terán que ir ali, ou ten que ir ao Concello a leválos ali tamén. Unha campaña de concienciación para ir ás pistas. Bueno, pois non sei. E miren, mesas de contratación, dame igual. Aquí neste salón plenario se aprobou ese convenio coa Deputación na que se fai esta actuación, na que vostedes tiveron a documentación necesaria para estudar e tiveron ademais bastantes anos, porque esta obra, a adxudicación, retrasouse bastante. Por tanto, o seu deber é fiscalizar as mesas de contratación e fiscalizar o que se trae aquí a pleno tamén. Por tanto, non fixeron os deberes. Sí, bueno. É que me veña a decir que os veciños lle trasladan que as pluviais non recollen a auga cando a obra non está rematada, porque non está rematada, aínda se paletizaron fai unha semana os adoquíns que recolleu o Concello para poder reciclarlos en outro lugar. Por tanto, é que a obra non está rematada. Cando a obra este rematada e pasen os meses e vexamos como funciona ou non funciona a plaza, pois podemos debatilo. Pero bueno, insisto, pido respeto para os técnicos municipais que vixían estas actuacións. Non é un criterio deste concelleiro como se pon unha pluvial nin como se pon. E vou a dicir outra cousa. Evidentemente que votamos o que nos peta. Como vostedes votan en contra, de traer recursos a Betanzos, porque lles pode máis o PP que os intereses dos veciños e veciñas de Betanzos. Nada máis. Bueno, creo que quería aclarar o tema do poste. Ten un minuto para aclararlo. Pois é bastante sinxelo, quero dicir. É unha actuación en Betanzos, porque esta moción se trae aquí a Betanzos. É o lóxico que sexa o Concello de Betanzos o que habilite os permisos necesarios que a Xunta para facelo. Nos non temos que trasladar nada á Xunta. Mais nada, grazas.
Bueno, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois queda aprobada cos votos do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista. Punto seguinte. Rogos e preguntas. Ben, primeiro damos lectura ás respostas ás preguntas do pleno pasado. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Ben, grazas. Respostas ás preguntas realizadas polo grupo non adscrito. Respecto aos lousas do Paseo da Galera, o traballo de reparación do firme do Paseo da Galera xa está encargado a unha empresa especializada e está previsto que nas próximas semanas se executen estas actuacións para mellorar a seguridade do espazo. Sobre a seguridade viaria nace 840. A titularidade da bendita estrada é da Xunta de Galicia, debido ás necesidades de mellora da dita estrada, especialmente na seguridade viaria e ante a ausencia de partidas económicas nos orzamentos da Xunta de Galicia para levar a cabo as actuacións necesarias, presentouse unha moción na que se incluía unha emenda específica para a dotación económica oportuna. Esperamos que todos os grupos parlamentarios apoien esta petición. Ademais, o radar municipal colócase periódicamente na zona urbana para controlar a velocidade dos vehículos. Respecto á limpeza e reparación da fonte da Diana Cazadora, a empresa responsable do pintado da fonte da Diana Cazadora está pendente de rematar outros traballos noutros puntos para poder realizar esta intervención. Ademais, este tipo de pintado requiere condicións meteorolóxicas acheitadas, polo que a execución dependerá tamén da climatoloxía. No relativo á estatua dos irmáns García Naveira, estás estudando o método de limpeza máis acheitado para o tipo de mármore, co obxectivo de garantir unha intervención segura e especializada. Sobre a presencia da banda de música nos eventos que se celebran no Concello. A banda de música de Betanzos é unha formación conformada por nenos e nenas, por xóvenes e por adultos voluntarios que colaboran dunha maneira altruista cos actos aos que se lles require no noso Concello. É dicir, non son profesionais, non cobran polas súas actuacións e a súa participación pode verse condicionada pola disponibilidade dos seus membros. Este ano, sen ir máis lonxe, a procesión dos remedios coincidiu con un día lectivo e inicio de curso. Respecto a unha arqueta rota no Parque Infantil da Piscina Municipal, a arqueta rota no Parque Municipal da Piscina xa foi reparada, restablecendo así as condicións da seguridade para os usuarios da zona. Respostas ás preguntas formuladas polo Bloque Nacionalista Galego sobre a iluminación da zona do Carregal e da Galera, o Concello avaliará as posibles deficiencias de iluminación entre o Carregal e o Centro de Saúde. E unha vez completado o estudio, comentarás as mellores necesarias para garantir unha iluminación axeitada e unha maior seguridade. Respecto á Rúa Imprenta Villuendas, a obra da Rúa Imprenta Villuendas non foi correctamente executada pola empresa adxudicataria, incumprindo os criterios técnicos do proxecto e xerando problemas tanto na praza como nas especies arbóreas. Por tal motivo, ordeouse o levantamento do pavimento para repoñelo conforme as especificacións técnicas establecidas. Sobre a visibilidade na saída do edificio do Conservatorio, adoptáronse medidas de accesibilidade e de reducción de velocidade na zona da EMUF e Conservatorio, incluindo a instalación dun paso de peóns elevado para mellorar a visibilidade e aumentar a seguridade das persoas usuarias. De todos os xeitos, valorarás a instalación de algún elemento que mellora a seguridade, de ser o caso. Respecto á revisión daquelas casas que presentan perigo de derrumbre, en base á ordenanza de rehabilitación aprobado no ano 2023, os servicios técnicos municipais adoptan medidas tales como execucións subsidiarias e delimitación de vía pública. Estas son as ferramentas que a normativa nos permite, aplicámolas sempre que existe risco para as persoas ou bens. Sobre as averías na rede de augas, o Concello está desenvolvendo diferentes plans e proxectos de mellora da rede de abastecemento e de saneamento, en coordinación coa empresa concesionaria do servicio. Estánse priorizando actuacións segundo as necesidades técnicas detectadas e os recursos disponibles, avanzando progresivamente na mellora do servicio. Respecto á campa de Varada, o Concello está traballando no proxecto da rampa de Varada a partir da memoria elaborada con Arbe e permanece pendente da nova lei do litoral para determinar con claridade que a Administración é competente para outorgar as autorizacións necesarias. Sobre o estado do paseo fluvial que bordeará o río Mendo na Galera, os traballos de mellora do pavimento do estado xeral do paseo da Galera xa están encargados e executaránse nas próximas semanas para mellorar a súa seguridade e accesibilidade. Respecto á situación do CIEC, non houbo novidades salientables no referente á Fundación CIEC despois da morte do seu fundador Jesús Núñez. Os esforzos dos membros do padroado da Fundación céntranse neste tempo en formalizar a situación da Fundación e tratar de potenciar e dinamizar esta.
Posto as preguntas do Partido Popular respecto ao Parque Infantil da Praza do Emigrante. O Parque do Praza do Emigrante foi debidamente certificado tras a finalización da obra. O caso que se vai referencia correspóndese cun menor de 3 anos que non estaba acompañado no momento do accidente, tal e como establece o pictograma colocado e sinalizado na propia praza, onde se indica expresamente a obriga de acompañamento. Sobre o Camiño dos Caneiros non temos coñecemento do ferro que se fai referencia. Se se nos facilita información máis concreta sobre a súa localización exacta, revisaremos a zona e procederemos á súa retirada para evitar posibles riscos. Respecto á instalación de reductores de velocidade na Avenida García Naveira, na Avenida Jesús García Naveira non se contemplou a instalación de reductores de velocidade, posto que existen 7 pasos de peóns, 3 deles regulados por semáforos e outros 3 sinalizados con balizas luminosas recentemente instaladas. Ademais, non se detecta de maneira habitual exceso de velocidade nesa zona. A maiores, acabouse de realizar unha reposición completa de todo o aglomerado, mellorando así o firme da vía. En canto a accesibilidade, os pasos de peóns dispostos están debidamente preparados e cumpren cos requisitos para evitar calquera tipo de barreira ou dificultade para as persoas usuarias. Sobre o Parque da Diversidade, as obras remataron. Durante a execución descubriuse un tubo de abastecemento de auga necesario para dar servicio á nova fonte instalada tras o arranxo do Parque da Diversidade. Ademais, instalouse un paso de peóns elevado que, ademais de mellorar a seguridade viaria, tamén permite eliminar unha barreira arquitectónica de accesibilidade na zona. Sobre a atención da liña telefónica do Concello, actualmente o Concello conta con 2 persoas no servicio de conserxería que, durante toda a mañá, atenden chamadas telefónicas e recollen avisos para os distintos servicios municipais. En momentos de alta demanda poden producirse saturacións puntuais, pero o servicio está operativo e en funcionamento habitual. E respecto á presencia de ocas no Concello, no Parque Infantil existen portas que deben permanecer sempre pechadas para evitar o acceso das ocas. Ademais, pedimos conciencia cidadá para que non se lles dé de comer a estes animais, xa que o xeito de recibir comida na zona do parque provoca que permanezan nel sen marchar. Ben, pois damos paso á lectura dos rogos e preguntas deste pleno. Concelleiro non adscrito ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, varios veciños de Betanzos transmítenos a súa satisfacción coas recentes obras tanto na Praza do Emigrante como a nova ponte de madeira sobre o Mendo e valoran tamén positivamente os pasos de peóns recén pintados. Sen embargo, indícannos que algunhas destas superficies resultan resbaladizas co conseguinte risco que isto supón. Incídennos de verdade en que digamos que non están en contra para nada das actuacións, senón que piden se sería posible estudiar a aplicación de algún tratamento antideslizante para prever caídas e garantizar a seguridade. En segundo lugar, un grupo de veciños aficionados á petanca, formado por unhas 18 ou 20 persoas que xa están constituídas como asociación, solicítannos a posibilidade de dispoñer dunha instalación cuberta que lles permita xogar protegidos do mal tempo en inverno e do sol en verán. Ademais, solicitan a instalación tamén dun par de bancos para poder descansar. Poderíase estudiar a viabilidade de habilitar un espazo cuberto e colocar os bancos solicitados para apoiar esta actividade veciñal? En terceiro lugar, veciños de varias zonas de Betanzos trasládanos a súa preocupación por a presencia de varios coches abandonados, especialmente no paseo de Ramón Beade, que se atopan estacionados e cada vez en peor estado. Estas situacións xeneran queixas por motivos de seguridade e tamén de estética. Podes estudar algunha medida para retirar ou xestionar estes vehículos e dar unha solución ao problema? Cuarto, os veciños do lugar de Touriñao de Arriba levan meses solicitando a instalación de espellos en 2 cruces de reducida visibilidade que presentan un risco elevado de accidentes. A pesar das súas reiteradas peticións, ao Concello non reciben nin resposta nin acción. Podes estudar a instalación destes espellos para mellorar a seguridade nos cruces e dar resposta ás demandas dos veciños. Quinto, recibimos tamén varias queixas de veciños e familias polo lamentable estado das pistas polideportivas do Carregal, zonas que se inundan cando chove, suciedade, falta de mantemento, redes de canastas e porterías rotas, en resumo, falta de mantemento. Cando foi a última vez que se realizaron accións de mantemento nas pistas polideportivas do Carregal? Sería posible levar a cabo as medidas oportunas para subsanar estas deficiencias, para que os deportistas de todas as idades poidan adestrar e xogar sen riscos? Ata aquí os rogos e preguntas, pero unha veciña de Betanzos estivo ben acompañarme dende a Cruz Verde ata a Praza dos Irmáns García Naveira, pois comentándome un tema. Non vou a formular nin rogo nin pregunta, pero xo vou a decir para que conste. Non formulo rogo nin pregunta porque temos 5 e eu vou me ciñir ao regulamento. Esta cuestión que nos comentaba era que o firme da rúa de Manuel María pois ten un estado bastante mellorable,
conta con moitos baches que perxudican pois aos vehículos que por ela transitan e, polo tanto, pois que conste esta apreciación desta veciña. Moitas gracias e boas noites a todos. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. Dou lectura aos regos e preguntas do BNG ao pleno de 25 de novembro. Logo da renovación da área de xogos infantil da Praza Afonso IX, chama máis aínda a atención o estado dos escudos das 7 provincias do Reino. Nas sesións plenarias do mes de xaneiro, setembro do 24, así como na de abril do 25, advertimos sobre o estado deses escudos das provincias do Antigo Reino de Galiza que se sitúan bordeando toda a praza. Estes escudos perderon a cor e teñen partes da pintura caída. Unha vez máis e por cuarta vez insistimos ao Goberno local sobre a necesidade de repintar eses escudos das provincias do Reino. Poden efectuar esa actuación en que prazos? En segundo lugar, insistimos noutro tema tamén reiterado en numerosas ocasións. Tamén en sesións plenarias anteriores indicamos a presenza constante de lanchas varadas nas ramplas do Peirao e do Paseo da Galera. Estas lanchas non se moven en todo o ano, imposibilitan o uso das ramplas para o fin que foron construídas. Asemade, están xusto ao pé dun cartel que advirte de que non se poden varar barcas nese lugar. Pode o Concello informar aos propietarios de que están a incorrer nunha falta e que deben mover as mencionadas lanchas? Terceira, nesta liña de solucionar temas que semellan enquistados na vida municipal, mencionamos a Fábrica da Luz. A veciñanza dos seus arredores volve insistir na necesidade de realizar labores de limpeza da zona en que a vexetación prolifera, dando lugar á aparición de bicharía e dando mala imaxe. Asemade, pedimos ao Goberno local que nos informe sobre o estado das conversas coa empresa propietaria do edificio de González Villar e sobre os plans de Naturgy para a edificación. Que foi daquela idea que se expuxo no pleno de converter a Fábrica da Luz nun museo de arte moderna? Cales son os plans de mantemento e reforma de Naturgy para a Fábrica da Luz? Cuarta, a comunidade educativa do Conservatorio Carlos López García Picos indícanos o seu malestar pola falta dun docente de percusión, unha praza que non se cobre desde o inicio do curso e que dá lugar á inexistencia de clases deste instrumento. Que pasos está a dar o equipo de goberno para dotar o Conservatorio de profesorado de percusión? E, por outro lado, a comezos deste ano, desde o BNG, tanto desde o BNG como desde o goberno local, iniciamos senllas campañas para instar a Xunta de Galiza a asumir a xestión e os custos de mantemento do Conservatorio comarcal. Desde o Concello mesmo se iniciou unha recollida de sinaturas. Pode o equipo de goberno informarnos sobre os avances que puido haber neste tema? En quinto lugar, algunhas familias usuarias do comedor do Ceibales Villamarín volveron facernos chegar as súas queixas sobre o funcionamento do servizo, queixas que tamén enviaron ao Departamento de Servizos Sociais Municipal, máis unha vez facendo referencia á temperatura e á cantidade da comida. Estas queixas adoitan darse en todos os cursos académicos e semellan non darse solucionado dun ano para outro. Pode o Goberno local darlle traslado desta problemática á empresa prestadora do servizo para que proceda a súa inmediata solución? En sexto lugar, en maio de 2024, deixe coñecer a obra de arte que a artista Carmen Nogueiras creou no pasatempo baseándose na desaparecida fonte de Neptuno e que é o resultado do proceso participativo desenvolvido grazas a concomitentes. Mais dun ano despois de ser inaugurada a peza artística, o xardín que a rodea presenta un espazo moi mellorável e os paneis publicitarios que circundan o campo de fútbol do Carregal, causando un grande impacto visual, continúan nese lugar. No BNG xa solicitamos no pasado que se considerase a súa continuidade e creemos que deben ser retirados, así como debe ser mellorado o estado do xardín da obra de Carmen Nogueiras. Pode o Goberno local solucionar estas cuestións no menor tempo posible? Sétima pregunta. Nas pasadas semanas, representantes da plataforma Infesta Non se Contamina reuníronse co Goberno local para suxerir, entre outras moitas cuestións, melloras na circulación e na seguridade viaria do núcleo de Infesta. O que se lles respondeu que eran necesarios informes da Policía Local que xustificasen esas mudanzas. O día seguinte da xuntanza, o Goberno local instalou un sinal de dirección prohibida no Camiño Real para convertelo nunha vía de sentido único. Este sinal durou escasos días, pois uns días despois foi retirado. Pode o Goberno local explicarnos os motivos dese cambio de parecer e, así mesmo, proceder a desenvolver as melloras na seguridade viaria que se solicitaron desde esta plataforma cidadá e instar a Policía Local a que redacte eses informes mencionados sobre melloras na seguridade viaria de Infesta. En último lugar, traíamos un rogo que tiña a ver coa conmemoración do 25 de novembro. Ese rogo xa foi cumplido porque pedíamos que se visibilizase esa data e se gardase un minuto de silencio para facer máis visível esta data internacional para a eliminación da violencia contra as mulleres. Minuto de silencio que agradecemos desde a nosa humilde posición. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Rogos e preguntas do Partido Popular de novembro de 2025.
Primeiro, usuarios do Complexo Deportivo do Carregal reclaman o cambio dos espellos dos vestiarios, xa que polo seu estado de deterioro non son útiles para a función que deberían. Tamén nos falan de caídas e tropezos na beirarrúa polo levantado que está o chan nalgúns puntos afectado polas raíces das árbores, así como o desprendemento de algunhas pezas no paso adoquinado entre a piscina e o pabellón municipal. Teñen previsto arranxar estes desperfectos e de ser así cando. Segundo, un ano despois de reclamar os veciños de Piadela o acondicionamento do local social, seguen a ter goteiras no seu interior. Cando van a proceder a poñer fin a esta situación? Terceiro, na beirarrúa da avenida Jesús García Naveira, a altura aproximadamente do número 12, repuxéronse hai uns días unhas losetas, e ao empregar un material diferente ao que tiña anteriormente quedou un oco sin cubrir que pode provocar caídas dos peóns. Está previsto rematalo. Cuarto, veciños e veciñas das vivendas colindantes ao Parque de Cabildos queixanse de que tras a creación de dito parque fanse bolsas de auga no chan e filtra polas paredes das súas casas, metendo auga no interior. Saben a que se deben esas filtracións e están en trámites de evitalas? Quinto, na rúa Pescadería, a altura do albergue de peregrinos, hai varias pedras soltas que se moven e poden provocar caídas de peóns ou danos en vehículos. Poden proceder a fixalas para que sexa máis seguro o tránsito. Sexto, na parroquia de Castro, na pista principal Castro-San Fiz, despois do primeiro cruce, á dereita, uns metros despois da primeira casa, atópase un punto de luz público totalmente tapado pola maleza. Cando teñen pensado desbrozar para que esa luminaria cumpla coa súa labor? Sétimo, nos últimos días de choiva podemos comprobar que algúns dos recentemente instalados pasos de peóns elevados acumulan auga pola falta de desaugado contra as beirarrúas. Poderían proceder a solucionar este problema. E oitavo, chegando á Glorieta da Madalena, en horario de entrada e saída dos centros escolares, fórmanse caravanas que, baixando desde as Angustias por falta de visibilidade na última curva, ás veces non se ven ata que os vehículos chegan a ela, podendo ocasionar colisións. A pesar de estar indicada previamente a presencia da glorieta e o límite de velocidade, poderían solicitar a instalación dunha sinal luminosa avisando das posibles caravanas que se forman. Nada máis e boas noites a todos. Moi ben, pois, sen máis temas que tratar, moi boa noite a todas e a todos, levantamos a sesión.